espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. Caixa Negra da Nostromo. Ola rapazada, benvidos e benvidas a un novo episodio da Caixa Negra da Nostromo, o mellor podcast en galego de cine e feito desde a casa de Fer. Desde logo nesa estadística estamos que rachamos, rapaces. Paco, non deas a dirección, porque tes unha manía de dar a dirección da xente. Bueno, pero podedes ver pola... pola fiestra non se ve nada. Bueno, non vos preocupedes, despois poñevos en privado onde estamos. Estou aquí acompañado polos compañeiros sempre... Ubicación en tiempo real, non? Como que che pon aí no WhatsApp. Estamos aquí acompañados por Fer Liñares. Hola, moi boa xentiña, encantado de estar aquí outro día. E por a corte do director. Cale a miña cámara? Para onde miro? Alá, a tu dereita. Sempre a tu dereita. Bueno, que tal, rapaces? Estamos aquí nun episodio máis. A verdade é que xa van uns cantos, creo. Comentábasme antes, Fer, que estábamos xa no ano, por aí, Sí, chegamos ao ano. De feito, tuvimos unha felicitación de YouTube, todo A vosa can le fixo un ano, noraboa, non? Chegouche unha placa desas que a xente enseña? Ou tela escondida para que non sepamos dela? Sí, unha placa de, mira, de un ano sen avanzar, non? Noraboa. Era unha felicitación ou era unha amenaza, rollo, como sigas sin monetizar, vouche empezar a cobrar polo canal? Sí, hostia, eso, pues tamén che digo. Íbamos jodidos, Porque YouTube non pode mandar multas á casa, que senón... É verdade. Salvo se vives en Madrid, que seguro que sí que poden. No, moita xente... Mira, aproveito para dicir unha cousa, xa que estamos falando disto. Moita xente me pregunta se gaña algo polo YouTube. Tengo que dicir que é moi chungo empezar a gañar cartos con YouTube, porque hai como... Tens que ter un mínimo de 1000 suscriptores e tens que ter 4000 horas de contido vistas no último ano. E se non é que cobres pouco, é que non entras no programa no que se cobra, non? Entón, quero dicir que estamos bastante lonxe, o cal me leva a dicir, por favor, suscribídevos, que sempre nos fai ilusión. Se tuviéramos unha empresa amiga que quixera subvencionarnos con kilos de churrasco. A ver, son 1000 suscriptores para empezar a cobrar, solamente nos quedan 940. Temos negativo. Estamos a deber. Estamos a deber suscriptores, por favor. A xente que se marchou collendo medo de nós. A ver, é que normal, porque somos como un mítico rapaz repelente que vende rifas po viaxe de fin de curso, sabes? Estamos nese nivel, rollo de familia, mozas, amigos. A ver, suscribídevos, joder. Sí. Se queredes librarvos dos Pacos e Fer unha mañán ao mes das vosas vidas, suscribídevos e poñeinos de fondo sin escoitarnos. E a veces aínda nos mandan a outras cidades, como cando fomos a Vigo. Quero dicir, aquí, sabes? Aí escotaron os colegas para decir estes hai que botaros lejos. Montaron un festival para que nos pirásemos, sabes? En plan, estou seguro que non existía de antes. Po ano que ven mandanos a Portugal ao festival Podes, porque non poden mandarnos máis longe. Era unha trampa para acabar connosco, pero seulles mal, non se executou no momento. Bueno, que saibades que estamos valorando moi seriamente que cada vez que nos desviemos do tema haxa un dispositivo que nos dea unha descarga, e é unha sorte que non este instalado, porque senón xa estaríamos aquí como naquel capítulo dos Simpson da terapia de familia. Pero, bueno... A mesa de eso non sirve para iso. Bueno, a este paso vai servir, eu creo. A este paso, co que a maltratamos, eu creo que sí. Que vamos maltratar? Funciona, funciona que che meto. Bueno, vamos ao que vamos. Vamos obviar este momento, estamos a favor dos dereitos das máquinas, perfectamente, somos amigos das máquinas. Skynet, non nos mates. Si matas a alguén, empeza por Paco, que é o que peor trata o seu teléfono móvil. Vete aí unhas hostias. Vale, hoxe vamos falar dun tema... Bueno, dun tema un pouco opaco, por decir de alguma maneira. Vamos falar dun tema. Pero, como queremos deixarvos aí na tensión, creo que non hai tensión ninguna, porque xa o comentamos no anterior programa, vamos a empezar polo de sempre para manter as tradicións. O programa máis visto da Caixa Negra da Nostromo. Ai, é verdad, casi se me olvida, tío. Cantas foron? Non sei, a data de gravar este episodio estamos polas 900 ou algo así. 900, e creo que solamente 150 somos nós repetindo a grabación. Según as estadísticas de YouTube son
900 latinoamericanos entre 50 e 60 anos. Eso é. O sea que pues, a comunidade de xubilados latinoamericanos. Gracias, güeyes, por escoitarnos e cancelarnos. Isto será un pouco como desde Galicia para el mundo, o mellor, non? Que o vían aí... Pois o mellor si que estamos chegando aí un target que nunca chegaramos, desde logo. Bueno, centrémonos, por favor, que nos Eso van deixar. é verdade. Eso. Centrémonos no tema de hoxe, así que vamos a empezar mantendo unha das tradicións máis emblemáticas da Caixa Negra da Nostromo. Comentar para encher uns minutos de podcast que basura vimos nos últimos tempos. Que vos parece? Perfecto. A ver, pois xa que ti, por listo, por falar, empezas. Pois eu comezo, vos dicir que vin non tan recentemente, pero sí no lapso dos últimos meses, Nomadland. Nomadland é unha película do ano 2020 e, se non me equivoco, foi gañadora do Óscar, a mellor película Estou paña algún collón a Nicolas Cage. Non lle estou pa ningún collón, pero vese a Frances McDormand cagar. Entón, bueno, pois compensa, non? Unha cousa pola outra. Aparte, moi guai, porque vina en inglés e cando está cagando está facendo os sons ingleses. Os sons ingleses de cagar. Acotación, claro, caga en inglés. Eso é, cando estaba facendo os sons pois propios de cagar, pois no subtítulo puña defecating, non? Pareceme pois... Fer, podes poñer un fragmento de ingleses cagando Eso, para que sí. a xente sepa do que estamos falando. Pero mira o tema, cando caía o Mario na posición, tamén O Mario. lexendaban os plás. Home, non sei o que é botar fora un Mario. Non escoitei nunca. Como era Super Mario cando salía dos niveis extra? Entramos aí porque todos os sinónimos, todas as alegorías que sei de ir ao baño son super racistas e non quero meterme niso. Como de solto estaba o actor? O sea, estaba incómoda porque estaba facendo nunha autocaravana, porque diso vai a peli, non? Sabes outra película iba a meterme a falar de que vai a peli, pero quero seguir falando de caga. Unha película que me recorda moito. A tua peli importanos unha merda. Vamos a ver como caga Frances Sabes unha McDormand. peli do mesmo estilo que se me ocorre. Unha moi mítica de Tom Hanks, os 80, 1, 2, 3, Splash. Joder, tío. Vale, perdón, continúa falándonos de Nomadland. Bueno, rápido que me están entrando ganas de cagar. Nomadland é unha película que está baseada nun libro e fala dunha cousa que polo visto pasa na realidade nos Estados Unidos de, pois, eles... Claro, Estados Unidos leva uns anos nun proceso de recesión económica, hai moita xente que perdeu o seu traballo, vilas que quedaron arruinadas, hai moito ferrol Robocop pola rúa. Xuro que a ver, empatizo co drama humano, pero que a sigo ver, pensando unha peli de en cagar, non? O do drama humano levámoslo ben, pero estábamos con que, por favor, cal é o contexto de cagar nesta película? Estábamos en Ferrol, que pasou? Vale, que nada, entón que moita xente pois non se puido permitir continuar coa súa vida, perdeu a súa casa, e moitos optaron por un estilo de vida alternativo no que viven en autocaravanas, viaxan un pouco polo país, vivindo en parques de caravanas porque son máis baratos e atopando traballos temporais, cando se lles acaban móvense a outra cidade para buscar outro traballo temporal. Era eso ou o fentanilo, non? Era un pouco sí, ese rollo de por un lado mola esta vida porque nos permite ver sitios e coñecer xente e tal, pero por outro lado facémolo por necesidade, non? Nómadas digitales que chaman agora esta peña, non? Bueno, digitales non son peña de feito que fai labores. Normalmente son peña que traballaban fábricas, pero as fábricas deslocalizáronse. Estásme falando, o sea, con esta descripción estou me imaginando os xornaleiros. Sí, que se vai a vendimia, pero nunha autocaravana, non? Tal cual, unha cousa sí, nese cousa neste plan. Claro, entón, a peli así moi dramática e moi interesante porque nos amos a isto, pero non me acabou de gustar. Vos explico por qué. Porque é unha destas pelis que eu metería dentro do xénero documental pero con xente máis guapa. Sei por onde vas. E non me mola. Isto non é unha peli. Isto é un documental, pero que en vez de gravar a xente de verdade e seguir a unha destas caravanas, arrancaron os dentes ao actor. Claro, decidiron dramatizalo, non? Coller actores porque a min eso pareceme que lle resta valor, porque é como que a historia original non é dramática dabondo ou a xente
non é guapa dabondo. Pero destas historias que en vez, o sea, que ás veces custa incluso coller cal é o principio ou no é o desenlace, porque simplemente uns días na vida desta xente sin que pase nada. Exactamente. Sabes con que me pasou a min eso? Pasoume con Matria. Iba a dicir, tío. Non sei se vistes Matria. Iba a dicilo, exactamente o mesmo efecto. É unha curta de 15 minutos con xente da zona. Non a bien, escoitei que está moi ben esa. Que representa a vida das mulleres e concretamente dunha muller que capitanea as xeracións todas, ten múltiples traballos, mira pola vida dos seus familiares das diferentes xeracións e fixeron a longa con actores profesionais que están enfadados durante toda a película e non transmite esa realidade que sí se transmite en 15 minutos. No, pero a min, a min Matria non me parece nin moito menos unha mala película, pero sí que lle achaquei un pouquiño ese defecto que creo que un pouquiño que te comentas así de Nomadland, que para representar as condicións de vida de xente moi precarizada, o que en vez de contarche unha historia, perdón por este chasqueo que acabo de facer, que seguro que o micro queda fatal, contanche como vouche contar do luns a xoves da vida desta xente, pero non hai... Pero non está esta xente. No, quero dicir, estás contando unha historia, pero é tan costumbrista que custache incluso saber, a veces escribía o reloxo para ver en que parte da película estás, porque non hai como un conflito dramático sostido no tempo. A ver, as películas que son un pouco biográficas e cousas así, moitas veces tamén pecan disto. Eu por eso cando se fan biopics, eu normalmente son máis partidario de que collan unha parte en concreto ou un evento en concreto no que participou a persona que... Manolete la película. Mira, estaba pensando en Capote, por exemplo, na peli de Truman Capote, que bueno, que pois non é a vida de Truman Capote, é ese proceso que lle leva a escribir A Sangre Fría, non? Moi boa película, por certo. Sí, ou Mientras dure la guerra, de Amenábar, de... Sí, eso é, que non é unha biografía de Unamuno. Claro, que son a experiencia de Salamanca co golpe de Estado. Sí, tal cual. Eu tamén son partidario disso. Pero bueno, aínda que fora, a min hai moitas pelis que non son narrativas, non? Que son simplemente eso, pois non sei como chamarles. Contemplativas, digamos. Contemplativas. Hai moitas pelis así que me gustan, pero claro, neste caso é que me parece que debería ter sido un documental. Debería ter sido un documental e non... bueno, pois pareceme un pouco, que non quero dicir falta de respeto porque tampouco é tanto, pero joder, non sei, entrevista aos protagonistas que están aí, non os dramatices. É unha intromisión, eu creo que se sinte como unha intromisión na intimidade desa xente sin darlles a capacidade de participar niso. Moi ben expresado, 100% eso, sí. Porque se me dices que colles cos colles de secundarios, non? Porque se me dices, temos este actor principal que vai a facer do Dramón e vai ser o que atrae a xente ás salas, podo entendelo como unha estrategia de publicidade, pero o contexto todo debería ser de xente que está vivindo esa situación e ademais, e aí vai unha pedrada ao señor cineasta que fixera isto, e ademais sirve para que esa xente poda vivir un tempo nunhas condicións mellores, porque se me estás narrando que esa xente está como carallo, contrato, joder. Sí, estou bastante de acordo con iso. Unha última cousa a comentar, antes fixe un pouco a coña e puxen o exemplo de Ferrol, non? Pero tengo que dicir que isto é moito máis hardcore, porque, por exemplo, porque non ten costa. Primeiro, e segundo, na vila bueno, da protagonista de Frances McDormand, que, bueno, ese é o nome da actriz, pero non me acordo como se chama a protagonista, na vila dela pecha a fábrica na que todo Dios traballaba e todo o mundo marchou ata o punto de que eliminaron ese código postal porque xa non vivía nin Dios ali, sabes? O que me parece un éxodo espectacular. Pero que ¿no? probablemente a ese Ferrol de Estados Unidos lle falte algo que é unha baza moi importante para o Ferrol de Galicia, que é que Ferrol ten ao lado Narón. Entón, por lo menos hai un sitio onde ir, sabes? O Narón de Estados Unidos faltoulle aí. Bueno, isto sería Nomadland, é unha película interesante, pero para min o que expresou non me va a corte. Debería ter sido un documental. Sí, conste que, Paco, non estou 100% de acordo co teu último comentario de que, bueno, pois contrátaos, porque ti a función dunha persoa que narra unha historia, se é un documental ou non, eu aí ao mellor peco un pouquiño, non son do gremio dos cineastas, pero si do gremio da comunicación. Non é intervir nela, é contala. Entón, moitas veces parece que os ollos que narran ou que describen algo son insensibles, pero porque teñen que serlo, en certo modo. Bueno, pero estamos a falar dunha produción con un presuposto. O sea, eu entendo que habría xente que teria que preparar comidas, xente que tal. Se non o vas deixar claro, pois polo menos que
que quede como parte A da ver, creación. compre dicir que isto non o comprobei, non sei se foi así, si esa xente que vivía de verdade nestas condicións tuvo acceso a algún tipo de traballo fora de cámaras, eso non o sei, eso descoñezo, Pero a verdade. contalo para que a realidade siga igual de mierder, me parece de cobardes. Querías pechar con caca, non? Querías facer vale, unha volta sobre si pechalo misma. o círculo aí de... Vale, porque iba a dicir Caixa Negra Nostromo probablemente un dos poucos podcasts do universo capaces de comezar a falar dun tema falando de caca e acabar falando dele en plan super serio, rollo de que se pode facer para, ademais de representar, loitar contra a pobreza e a exclusión social. Bueno, somos así de especiais. Vamos continuar especializando ca película que viu de última aquí o noso amigo Paco. Pois mira, eu vou a falar dunha peli que en si mesma eu creo que é unha clase magistral sobre montaxe. Estou falando de Lola, unha peli do ano 2022 que a súa liña argumental é dúas rapazas en plena Segunda Guerra Mundial inventan non unha máquina do tempo, porque non viaxan para diante e para atrás, pero consiguen ter unha máquina que reproduce ondas de radio que foron enviadas dende o futuro. Entón, con esa máquina consiguen que en Inglaterra, cando se fan os grandes bombardeos, facer que a xente se refuxie dicindo os puntos nos que van a caer as bombas dos nazis. Entón, esta película vai evolucionando hacia unha distopía na que, por azares de la vida, pues, con esa máquina os nazis consiguen gañar a Segunda Guerra Mundial. Nos presenta un mundo distópico no que David Bowie é nazi. Pero David Bowie, quero dicir, que te quedan non dixeches que era... O concepto empeza vale. nos anos 40, en plena guerra, en plena Segunda Guerra Mundial, e podemos chegar a ver un David Bowie nazi porque se reestructura a sociedade toda con esta. Sabes a que me recorda un pouco a premisa? Que me parece interesantísima, por certo, pero ao revés, a Frequency. A de Jim Caviezel e Dennis Quaid, na que un tipo falaba co seu pai que estaba no pasado a través da radio. É un pouco a mesma liña argumental, pero en pero vez de vir do pasado, ven do futuro. Distópica, e tamén teño que decir que me gusta moito esta película porque se nota que con presuposto moi baixo consiguen mediante fotografías, mediante cousas retocadas, transmitirche a sensación de documental e consiguen facer unha peli moi creíble, pero que tú estará vendo e diso, a montaxe disto é brutal porque consígueme facer ver cousas que ao mellor unha produción con moita pasta non consigue, pero montarono de tal maneira que tú te estás creendo a película e tú te estás creendo todo o que está pasando e é pois, xente falando e fotografías e pois, vídeos trucados, etc. Entón, recoméndovola, tedela en Filmin. Se algún dos creadores ou distribuidores de Filmin está escoitando isto, denos pasta. Pois, mira, antes de comentar eso de Frequency, eu estaba pensando, pero non sabía como se chamaba a peli de... a mí recordo un pouco a The Man on the High Castle. Sí. Un pouquinho. Ten un toque. Sobre eso, eu quería comentar, que se non fago o chiste revento, máis merda, vas traer agora mesmo. Non é de merda, pero... Veselle cagar o David Bowie nazi. Sabedes ¿no? outra gran serie así de ambientación que parece distópica de como vive a xente nos anos 60 nun país onde os fascistas ganaron a guerra, que serie tamén me parece así moi emblemática dese subxénero. Cuéntame como pasó. Exacto, Ay, no, tío, no, exacto. Pensei que ibas a decir el Ministerio del Tiempo. Porque claro, para nós Porque teñen portas para ir a calquer momento de España, pero non matan a Franco. The Man in the High Castle para nós é como unha distopía. Pero realmente eu penso, se se emitira en Gran Bretaña, cuéntame, ten que ser tamén unha distopía de como sería se tiveran ganado os nazis a guerra, porque é exactamente eso. Antes comentaches que fan trucaxe, imagino que será de documentos gráficos bellos para que parezcan como adaptados. Claro, non sei exactamente que fan, porque tú ves imaxes, ves fotografías, ves vídeos. Ao mellor os fixeron de novo e os editaron. Claro, eu quería preguntarche por isto, porque as dúas pelis que se me ocurre que fan isto queda super mal, e non me gustou nada. Que unha sería Forrest Gump. Estaba pensando Forrest Gump. O que pasa que Forrest Gump, como ten esa componente de comedia, é un pouco como que, bueno, pois risa, xa está, pero logo vin El vicio del poder. Esta que é como unha especie de biopic de
Hostia, foiseme agora o nome É de do Christian fulano. Bale. É de... Quen fai, coño, non é ese, Dick non? Cheney. Eso, de Dick Cheney, do cuiña americano. Pois a min vai gustou, Non é que non me gusta a peli, non me gusta Un saúdo a Cuiña, que sabemos que nos escoita. E que é Desde o superfan máis teu, alá, porque desde o máis alá. no, pero que aquí... No, agora estamos falando de Cuiña Fillo, home, Claro, estamos que falando de Cuiña Fillo. aquí o noso compañeiro fala moito en Twitter con ele, é unha pasada. Salvo que Cuiña do pasado teña unha máquina fascista para escoitar os podcasts do futuro. Por favor, intentemos non aplicar o termo fascista a xente cos nomes reconocibles, porque despois temos demandas. No, refírome á máquina porque a película vai deso, non porque Cuiña sea... Intentemos aplicar o termo fascista a algo que merece ser chamado fascista como a caca. Bueno, eu referíame de todos xeitos a ese trucaxe, non é que non me gustara nin Forrest Gump ni El vicio del poder. Digo que xusto ese momento en concreto no que truca en vídeos antigos para meter o actor de Dick Cheney aí ou para meter a Tom Hanks, pois non me mola. Non me... Ademais, pasa... Perdón, unha terceira peli no que fan isto que é Pídele cuentas al rei de Antonio Resines. Bueno, oh, Dios mío. Que a vin contigo porque nos obligaron a vela na clase. Puxeron vos... E estaba pensando que sale Juan Carlos, claro, esa película. Por que vos puxeron Pídele cuentas al rei? Peor, non nos la puxeron, leváronos ao cine a vela porque había un programa que era o cine no ensino e levaban aos rapaces dos institutos a ver pelis para despois comentalas e cousas así. Dime que o profesor que vos levou a ver isto está en paz descanse. Pois non quero dicilo porque igual sí, así que non sei. No, iba a dicir que cando se fai ese, que é unha cousa así moi común do cine americano, non? De para ambientarnos noutra época aparecen referentes históricos deles. Entón, que para nós son moi reconocibles, como por exemplo en Watchmen, non sale algo da morte de Kennedy e tal, como para dicirche que estás nos anos 60, non lo dudes, mira, aparece aquí Kennedy morrendo. Pois aquí sería Carrero Blanco, que xa pasou na peli esta dos payasos. Pero eu creo que incluso por influencia estadounidense, nós cando te facemos ese tipo de referencias tamén tendemos a, para ver que son os anos 60 teñen que estar sonando de Beatles, sabes? Porque senón non nos ambientamos en que son os anos 60. En vez de estar sonando como en Indiana Jones, na última. Como na última en Indiana Jones. Sí, de que feito, xusto sí. Que valle nas primeiras escenas vai os veciños que están aí cos Beatles a tope aí. No, pero digo que eso é como se nunha peli española tamén se poñen ese tipo de, por exemplo, estou pensando nesta, como se chama a de Ana Belén e Juanjo Puig Corbé, que ele é un escolta que tamén salen Penélope Cruz e Gabino Diego. Xa sei cal me dices que sale Gabino Diego e é unha que ele é un escolta do rei. El amor perjudica seriamente la salud. Pois empeza a película e ela intenta colarse. Merda de nome a peli, tío. Ela intenta colarse cando porque o papel de Penélope Cruz e de Ana Belén é o mismo de Gabino Diego. Colanse na habitación dos Beatles e acaban fodendo debaixo da cama claro, dos señores Beatles. Ela intenta facer de grupi de John Lennon e el métese debaixo da cama, Gabino Diego métese debaixo da cama con ela, por me acordo que especie de enredo e tal, e aí cando se lían por primeira vez, vale. Pois despois, anos despois para a mí mátame nadie vai ver esta peli, verdad? Podo contar a última escena. No, pero escoita. Despois para que nos ambientemos en que estamos no ano 80, unha cousa así, cando mataron a John Lennon, Juanjo Puig Corbé está no coche escoitando a noticia de que mataron a John Lennon e acordándose dela e daquel día. E unha cousa como, joder, ata no cine español as referencias que se toman para ambientarnos noutras épocas é de rollos da cultura pop británica, americana. Iba a dicir que o final desta peli de mierda que non creo que vexades é a Penélope Cruz despois de todas estas aventuras de liarse con peña e tal, sentado no rodeado de ingleses dicindo, mira, como te chamas? Ai, chámome Lady Di. Non me acordo desa escena, pero sí, pode ser. E acaba así e tú dis, moi bien. Creo que pretendía ser rompedora esta película, pero estáme resultando nauseabunda. Detalle curioso que Juanjo Puig Corbé, despois de facer de escolta do rei, fixo de o rei no telefilme de Felipe e Leticia, ou unha destas. Vale, sona un huevo, sí, eso de... Estamos falando moito de Juan Carlos hoxe aquí. Eu creo que podíamos facer un especial de O Rei no Cine. Especial Juan Carlos. Especial Juan Carlos. Juan Carlos, no, porque... Hai unha peli, estou me acordando agora, houve tamén un telefilme de cando intentaran matar a Juan Carlos en Mallorca. Que é de Carlos Blanco, o Porota, non é Carlos Blanco? É Carlos Blanco, pero... Creo que sí, sóname.
Boa, próximo, Alguén pode confirmarnos Carlos Branco no cine? Prometemos que este ano facemos Juan Carlos no cine, Carlos no cine, que barbaridade. A ver se o señor morre ou algo así nos dá o pé a que Non digas que eso, o programa. porque... No, Dios le dé a muchos años de salud, majestad Non emérita. podemos pensar nun majestad en paz descanse. Home, xa non temos papa emérito, temos rei emérito, que dure moitos anos le emérito. Morreu o Papa Emérito. Pero ti non miras os Onde- periódicos onde vai, que claro, o ano onde- pasado, macho. Ai, la virgen. Emérito Augusto. Sabes de que morreu? Da chapa que lle deu o papa que non é emérito. Porque te imagínate. Hai unha peli deso. Sí, moito se A falaba- chapa entre papas. Das- Ficha peli da chapa entre papas. El papa chapa, ¿no? Falaba das homilías como dun papa argentino. Bueno, como Paco, podían ser, Paco, tú que nos trouxaches. Sí, a Sí, ver, vamos a verdad. cambiar un pouco de tema porque... Pero... Bueno, como vexo que aquí hai moito drama social e moita ciencia ficción, eu fun ao clásico e o clásico é o terror. Porque eu, creo que isto xa falamos, solamente concibo dous tipos de cine para cando estou de resaca ou cansado na casa por calquera outro motivo que teña que ver ca resaca. O cine porno e... No, de cine porno non, porque o cine porno non é cine, non é curta. En todo caso, o cine porno é curta. Entón, eu solamente concibo comedia ou terror. Non teño máis xéneros para resaca. Entón bicho unha comedia de terror destas que tanto nos gusta. No, non vi El Diablo metió la mano, nin ninguna destas. Peliculón. Pero vi unha película que ten La que ver casa en el bosque, que ten ni que ver nada con desto. mans, pero non é esta de manos. Vin a película Fala comigo. Así que me vas a decir Superman. Perdón, pero xa que mencionaches Manos, a que fala Foucault, Manos de Hands of Fate sempre é top 5 de peores pelis da historia. Sei que nos sigue moito fan da Broza, que cando nos dicimos que unha peli é unha mierda, a por ela vai. Así que aí queda isto tamén. Eu iba a contar un chiste de meu pai que levou a miña nai hai moitos anos ao cine a ver Superman. Viu a peli todo serio, todo serio. pode ser. Sí. Pode ser. Sí, viu a película todo serio, miña nai gustando da película, e meu pai todo serio. Acabou a película, mirou moi serio para ela e dixolle: "Eu non entendín a película." E dixolle miña nai: "Hello, o tipo este chámase Superman, pero ten as maus igual que as miñas." Pero E despois deso foi a Eso- Zaramán eso fillo- a comprar unhas luvas. es o fillo de Miro Pereira. Isto Non sei se é chiste del, pero xa é como un elemento familiar. Bueno, contanos, que pasaba cas manses? Pois outro día en Zara home comprando os pantalóns, bueno, perdón. Esta película que vin chamase Talk to Me, fala comigo, fálame, porque o título en galego en castelán creo que é distinto, porque efectivamente esta película que está en Prime Video subtitulada é dobrada en galego. De feito, eu non son... Puñéchelle as dúas cousas. Non son moi fan das dobraxes, pero está bien dobrada porque creo que está ben apoiar que o señor que conta as estadísticas en Prime Video, que debe ser, eu imagino, como unha especie de mono superinteligente con bata de laboratorio dentro dunha sala de control espacial, diga, en plan, se comunique con Jeff Bezos e lle diga: hai un fogar máis no que se está vendo en Galicia cine en galego, deberíamos financiar máis dobraxes. Hai un mono facendo líneas nunha libreta e entregallas a final de mes. Sí, e cando se aburre edita 2 dos 3 maiores xornais de Galicia, incluso, sabes, o mono é multitarefa. Ben, pois esta película Fala comigo é, joder, como definila? Sabedes as míticas películas que se crearon, cada época ten as súas de os adolescentes son subnormales, entón vou facer unha película demostrando os subnormales que son. Sí, por suposto. Sí. Ben, De feito, penso que xa falamos algunha vez deste podemos xénero. facer un especial de adolescentes subnormais, pero creo que nos funarían. Non sei, por aquilo de usar esa expresión, sabes? Vale, Verdade, pois adolescente non se debería usar máis. Esta película, Fala comigo, amosa o último reto, a última moda viral entre adolescentes que é invocar espíritus para ser poseídos por eles brevemente durante menos de 90 segundos, porque despois cando se lle marcha o espírito dalles como subidón, en plan que eran como se drogaran. Eu tamén a vin e a miña sinopsis é adolescentes se colocan con fantasmas. Exactamente, pero diredes, que teñen que ver as mans nesto? Ahora vamos, como se invoca o fantasma? Hai como unha estatua, unha figura dunha man, así de tamaño real, que está nesta postura, bueno, na postura de botar un pulso ou darlle a man a alguén. Digo para os que nos estáis escutando e non vendo. Entón, tío, que tens que facerte é sentarte nunha mesa, o sea, sentarte nunha silla diante dunha mesa onde está esa man, Botarlle un pulso a fantasma. no, darlle a man como se ya apretases e dicirlle deixoche entrar, creo que é o que lle tiña que dicir, en plan, o permito que entres ou algo así, porque ou era Fala comigo como título, no, creo que era deixoche entrar. Bueno, Pois vaya pouco aproveitaron a oportunidade de dicir o título da película. pero claro, o rollo é ti sentaste, daslle a man
e diante de ti sentado no outro lado da mesa. Perdón, que me liei un pouco. Entón a peli chamase Déixame entrar? Ou No, fala comigo. Porque Déixame entrar xa hai dúas películas. No, pero a frase creo que era deixoche que entres ou algo así. Entón, ti sentaste diante da mesa, das a man a esta man rara, como unha estatua, e no outro lado da mesa ves sentado frente a ti a un fantasma. A parte mítico fantasma, como morrese, en plan, se morreu afogado, Faltalle un brazo todo hinchado. ou no? No, porque son fantasmas distintos. Ti invocas ao fantasma que pasa por aí nese momento. Ai, porque a man era dunha medium ou algo Sí, así, eso non o explica moi ben. O sea, Díxano así como di que tal, pero sí, esa parte, o sea, o rollo é que aparece un fantasma random e ti podes decidir, isto, acordemos do chat roulette. É como o chat roulette dos É fantasmas. o chat roulette dos fantasmas, O tío. chat roulette dos fantasmas. A ver, o tío. chat roulette, disclaimer para xente que nacera despois do ano 2000, era unha aplicación super loca que usábamos. Vou a forrar tempo. É o Megle Bello. Punto. Xa Vale. está. Bien. Pois isto é chat roulette de fantasmas ou Podíamos esa facer cousa un- que dixera podíamos facer un chat roulette nova. da Caixa Negra da Nostromo e No, gravar. non deberíamos E facer. darlle a chapa con Con películas. Por Regreso ao Futuro 3, non sei que tal e todo. Sí, sí, todo todo. que nos dé tempo para. Podemos estar facendo podcast e metendo xente de chat roulette. Random. Bueno, pois as regras de invocación, por se algún día facedes na casa son: Así ves está, o vamos, fantasma guapísimo, e sin soltar a man dixlle deixoche entrar, entón o fantasma metes en ti. Empeza ali a la pardísima a dicir obscenidades ou a facer o que lle saia, porque hai fantasmas que din obscenidades ou a facer o que lle saia dos collóns. E os teus colegas gravante en plan, están aí no sofá alrededor, en vez de estar fumando uns petas, están mirando para ti e ríndose e grabando en plan, jajaja. Non sei que tal queda- Mira el poseído, jajaja. Paco, non sei como pensache, pero acabamos de falar dun difunto sin querer e agora estás falando dunha peli de difuntos que podes convocar. Bueno, que ninguén convoque difuntos a poder ser nesta realidade cuántica. Entón, cando pasan 90 segundos, isto é moi importante para que non se quede en ti, antes eso hai que cortalo, hai que zafarte da man, soltala, e aí xa te desposuizas. Que pasa? Que Chamao te agarra? Eso pode ser. Cando te desposuizas, estás como super colocado, porque a protagonista, a primeira vez que a posúen, que man sonou eso, está, o sea, primeiro parece que lle vai parecer fatal, non, pero cando lle quitan o fantasma queda como, ¡buah! Aparte en galego, é como, isto foi abraiante, ou algo así, sabes? Empeza a fliparse, entón a partir de aí todos se enganchan a ser posuídos. É unha auténtica chorrada, quero dicir, Claro, é que eu estaba vendo a película e estaba pensando, vale, entendo que pode ser trending topic que te posúan, pero que hai máis mans por aí, porque a base de que se faga viral colocarse con unha man que te fai ver espíritus é que o pode facer máis xente que sea o dono desa man, non? Sí, pero non lle buscas moita máis lógica, porque o que iba a comentar esta película tivo bastantes boas críticas. É australiana, do ano 22, aparece... Salen canguros. Non me acordo... Sí, aparece un canguro, é certo, aparece un canguro. En moi... Datos curiosos No. datos curiosos que non manejaban Vas sobre Vas preguntar eso cada vez que haxe unha peli australiana. Salen canguros. De feito, a ver... é Pois que- en Mad Max salen canguros. Pois é que aparece un canguro que eu dime conta aí que a peli era australiana porque aparece un bicho atropelado na estrada, é un spoiler do principio da peli, e é un canguro. Ao principio dixen, debe ser un cervo tal, e cando vin que era un canguro dixen, esta peli debe ser australiana, porque senón non ten puto sentido. ou galega, porque cada eucalitos que temos. Vale, no, e cual? escapouse aí o canguro do Zoo de Marcelli. Non? Bueno, pois esta peli eso, iba a dicir que aparece a actriz, non me acordo, Miranda algo, a que facía de Eowyn dos Seus Anéis, eso tamén é unha claro mostra de que é australiana ou neozelandesa a película. O de que vamos moi vellos e as nosas referencias son o Señor dos Anéis. A premisa é unha chorrada e para min o guión da película é unha chorrada, non é malísima, pero é en plan va. Pero teño que dicir que a posta en escena, a montaxe da película está bastante ben lograda e creo que ten especialmente valor porque esta peli é a ópera prima de dous directores xemelgos, os tipo los Wachowski, pero as Wachowski, pero non, Deses que pode sacar o carné de conducir o mismo dúas veces. que son youtubers, o sea, que deron o paso, son youtubers en Australia e deron o paso a veña, pero vamos facer unha peli. Teño que dicir que a nivel eso de posta en escena, de ambientación, de fotografía, incluso de como se O sea, fixeron unha peli ben, planifican, non? de como se planifican certos planos, tal, está ben, está lograda, ten pulso. Para mí falla o guión, pero non todo demais. Chamoume a atención cando vin son os irmáns. Que raro, verdade? Porque as pelis de aficionados que empezan normalmente o contrario, non? É como que teñen moi boa idea, Pois esta ten unha pero boa non manexan atmosfera. as ferramentas. Eu Son creo- Dani e Michael Philippou, son os irmáns bastante novos, ademais, teñen 30 anos ou así, bueno, bastante novos para nós. Sí, para nós. O sea, teñen a nosa edad. E xa vos digo, a nivel técnico unha ópera prima moi decente. Despois a nivel narrativo, para min fai augas, pero
recoñezo o bo que teñen. Aproveito para decir que se en algún momento dado a xente se quere xuntar para facer unha serie B galega, pois aquí estamos nós para Ai, sí. Eu escribo, actúo, fago de todo porque son o puto amo. A nós encantaríanos que se algún de vos quede rodado un slasher, por exemplo, nos chamase para ser Morto 1, Morto 2 e Morto 3. A mí faría meus tiros. Eu direi que xa fun asesinado nun slasher Eu fun zombie nun. É verdad. Non exactamente nun slasher, pero eu na película de aficionados El Doctor Cuacamalo 2 son alcanzado por un rayo. É certo. Dirixida por Iago Gordillo que Recuncho Gamer. Dato que utilizaremos máis adelante. Vou comentar un tema que non moita xente sabe, ou sei no porque estudiei con Fer. Aquí o amigo Fer fixo os seus pinitos como cineasta. Non sabía que coñecías eso. Sí, sei que fixera as pelis, pero casi con colegas, pero creo que nunca vi ninguna. Unha curta, non, dúas curtas e un medio. Un medio. Sí. Hostia. Oye, por favor, voto así, pulgar para arriba se queredes que subamos. Pero primeiro, lamentables, non tiñamos nin puta idea de nada. Segundo, cheas de chistes privados, porque eran para distribuir entre os colegas. E terceiro, tenos o FBI, porque as tiñamos subidas a Mega Upload. Entón, tenes o FBI. Ahora estou imaginando a Mulder e Scully nas salas de Expediente X en plan, este é o caso máis extraño dos que temos a Scully desde Galicia, unha rexión bretemosa e atrasada ali no cu do mundo en España, mira o que nos chegou. Mira, Mulder, isto é un caso ovni seguro, eses tipos foron abducidos. Me dades pau a falar dunha película non sei se vistedes hai uns anos en Sitges propuxeronlle a un youtuber famoso a posibilidade de presentar unha película e o señor Wismichu con sus santos cojones grabou 2 minutos de él preparando un bocadillo e puxollelo en bucle. Sí. E despois intentaron zafar con facer outra película que se chamaba Vosotros seréis mi película, que é como grabando a este elemento mentre fixo do bocadillo e fundiu a súa carreira. Pero Wismichu é unha persoa, eu sempre pensei que era unha forma de chamar os gatos. Wismichu. É unha persoa. É un gicho da Coruña. Máis da Coruña. Un saúdo que sabemos que nos escoitas, Wismichu. Sí, imagina. Wismichu. Eso chama o seu abuelo. Sí, a verdade é que acórdome daquelo que fixo en Sitges. A xente enfadadísima, claro, porque tú vas a Sitges, pagas unha entrada, puteante e danche ganas de arrancarlle a cabeza a Wismichu. E ademais, eu despois o que decías ti despois de Vosotros sois mi película, non estaba ben feito, porque se fora verdade que lo que quería era gravar as reaccións e facer algún tipo de videorealidade ou algo así, tampouco é válido porque tiña xente infiltrada ali para que empezara os cánticos en contra e os movidas así, o sea, quero dicir, as protestas, entón tampouco é válido para eso. A ver, vou facer un comentario no que vou ter 20 anos máis, vou estar moito máis calvo, vou ter moito máis barriga e vou ter un palillo na boca, pero teño que dicilo que odio os artistas performativos. Sempre me parece que lle botan unha cara a vida que flipas, chaval. Bueno, pues joder, nin tan mal opinión. Eu pensei que ibas dicir de, estes youtubers que lle daba un pico unha pala, cousas así, non? Míticas Los mandaba al valle de los caídos, chaval. Joder. No, o sea, o que penso que foi unha forma de cargarse unha oportunidade que alguén novo fixera algo como estes dous irmáns a cambio de nada e de que Peña perder os seus cartos e de que a xente estuvera moi enfadado con un tipo que facía vídeos de mierda. A ver, dígovos unha cousa, aquí xa é un defensa dos youtubers. Eu creo que en cada época unha profesión as profesións cambian as súas barreiras de entrada e hoxe o audiovisual, igual que audiovisual, cine, televisión, radio, cambiou moito, porque ti fai anos tiñas un circuito de entrada a ese tipo de sectores profesionais moi pechado, tiñas que conseguir que alguén te contratase nun sitio con cartos e tal, e hoxe en día, joder, hai moita xente que incluso é autodidacta no sector audiovisual que non fan malas pezas. Entón, a min en principio teño que dicir que me sorprendeu que estes youtubers tiveran tanta boa man para facer esta película visualmente. Hostia, que amo, como volveu o tema, tío. Sí. Espectacular, A ver, chavales, volveu a película que nos estaba vendendo. Teño unha licenciatura en xornalismo por algo, non vale de moito, pero para manipular masas está así, está perfecta. Retomando a película que vos quería. Retomando a película, porque aquí temos un guión de 55.000 páxinas que como sempre vamos a incumplir. Casi 40 minutos da introducción. Sí, este é o monográfico sobre cine de mascarazos. Bueno, xa acaba de spoilar o Fer, é verdad. Hoxe vamos falar de máscaras.
Acabas de spoilar o Fer como se non o fóramos poñer no título do vídeo. Vamos... Joder, é verdad, nunca me dou conta destas cousas. Sempre teño aí o chip posto de que estamos en No directo. de que estamos na tele. Claro. Bueno, entramos a publicidade, a ver se ven en hora galloso, joder, que sempre nos fai esperar. Bueno, vamos a ver. Hoxe vamos a falar de máscaras. Vamos a falar de cine de enmascarados. Xa sabedes, as máscaras é un mundo amplísimo no que entra desde esa careta de cartón que te recortabas no antroido cando estabas no cole hasta esas máscaras elaboradísimas venecianas, as máscaras dos nosos asesinos favoritos, etc. Hoxe vamos a falar dun tema amplísimo, pero que sempre está unido por un tema común. Sempre a máscara oculta algo. Eu sei que este perogrullo queda genial, se o comento aquí no podcast, cun codo encima da mesa, verdad que si, rapaces? A máscara é un elemento de ocultación. Bueno, pero non está mal que o comentes, non? Porque, por exemplo... Para os slashers fai falta, porque se superas quen é o asesino desde o primeiro momento... E despois seguramente haxa pelis con máscaras nas que unha máscara é un obxecto rollo McGuffin ou algo así. Estou pensando, por exemplo, en La Trampa, non? E cousas así. O sea que non está de máis que o comentes, de feito. Despois vou facer outra reflexión cando fale dunha das pelis que vou falar hoxe, que outra posible lectura da idea dunha máscara, pero antes de poñernos en tarefa, antes de empezar aquí a quitarlle máscaras á xente, hoxe estou de metáforas hasta arriba, tomei aquí un café metafórico que me ten no alto. Ben, vamos facer un pequeno disclaimer, vamos empezar explicando que hoxe non imos falar, ou vamos falar na medida posible, o mínimo posible, dese xénero do que estáis pensando todos, dos superheróis, porque era demasiado fácil. Claro, era moi evidente, nos pareceu, non? Que parecíanos que deturpaba un pouco o motivo do programa, non? Se decimos vamos falar de cine enmascarados, empezamos que si Batman, que si Flash, que si tal, pois parecíanos que quitaba un pouco a gracia, non? Que si as gafas de Clark Kent, que son a máscara máis útil da historia do cine. Eso é increíble, Porque eso é plan tal. Dixemos, non, joder, porque se empezamos a falar de superheróis, vai ser o programa, porque metémonos co MCU da Marvel, que son 40 películas e 300 series, e chega un momento no que xa non hai tempo. Mira, solamente se tiveches paciencia de abondo para chegar aquí, que levamos casi unha hora falando de nada, imagina se nos poñemos a falar de Marvel, que es la nada al cuadrado. Sí, porque Marvel, pelis de merda, ten unhas cuantas, Buah, sí, tío. Ata eu que son fan, recoñezo que ten unhas cuantas. Bueno, pues entramos en vereda, non? Así que como non imos falar de superheróis, aquí perdemos xa a mitad da audiencia, porque a mitad da audiencia que tiñamos era xente que quería ver o que mirábamos. A mitad da audiencia son señores de 50 anos en Latinoamérica. Os xubilados colombianos non son moi de superheróis. Eu creo que prefiren que falemos de outras cousas. Pois vamos a empezar logo, vamos a arrancar. O superhéroe favorito é Maduro. Sí, super mad. Mac duro. Bueno, pois vamos a empezar facendo unha cousa que nunca me gusta facer, porque sei que aí é cando se perde completamente o control creativo dunha cousa, pero vamos ceder a palabra ao compañeiro corte do director para que nos fale da súa máscara favorita. Vale, eu vou a falar dunha película do ano 2019, unha coproducción e empezada a contar os países porque é de España, Estonia, Etiopía, Letonia, Reino países Unido que empezan e Rumanía. Joder, jodísimo chiste de países que empezan con E. Todos os países que empezan con E do listín. Eu vou contar unha cousa antes de que pases a falar da película. Teño un amigo que defende que cando se dedica a algunha coproducción normalmente responde a dous motivos. Un porque é coproducida e outro é o prefixo copro, normalmente que está moi ben posto. Dios, iba a dicir, tío. Non sei se este é o caso desta peli. No, esta peli... Oxe estás por pisarme todos os chistes. Primeiro de cuéntame, despois este. Volvemos. Un director que se chama Miguel Jansó fixo dúas pelis que eu sepa. Unha chamase Crumbs en 2015 e volveu a facer outra que se chama Jesús show you the way to the highway. O sea, Jesús enséñache o camiño hacia autoestopista. Porque Suso ten un bar na entrada P9, non? Autoestopista non, autopista, non? Autovía, bueno, autoestrada auto algo. O sitio onde pagas por andar co coche. Eso é. Entón, esta peli vai de un tipo que traballa para a CIA. Entón, teño unha especie de matriz ordenador no que entran e se conectan, e cando están conectados, imagínate que é como un videoxogo cutre dos 90 no que hai unha fotocopia da cara de neste caso de o actor de Matrix, como se chama? Keanu Reeves. De Keanu Reeves, pois imagínate un rollo plataformeo, pero a fotocopia de Keanu Reeves encima da cara do teu personaxe da Matrix na que entras para loitar contra un virus que amenaza a paz mundial
que se chama o virus Unión Soviética. Pero virus informático? Informático, sí. A vez, o actor que interpreta o protagonista ten, non sei como explicalo, pero ten unha... supoño que se pode decir malformación, non sei. É un tío, vou vos poñer a imaxe para que o vexades. Gústame moito como actor, pois ten un problema no desenvolvemento que fai que sexa pequeniño e este encorvado, e fai un papelón. Tamén salía na obra anterior deste director. Hemos superpoñer a imaxe no de YouTube, post de iVox, pois sí, teredes vos que contentar con esta descripción teredes que buscar en Google Jesús show me. Cerrade os ollos, imaginadelo moi fuerte. Se estáis conducindo non cerrade os ollos, pero se estáis na vosa casa, cerrade os ollos e imaginade moi fuerte. Ou sí, que pasa? Non tendes vale. Huevos. Bueno, entón, non somos os culpables dese choque múltiple na AP9 de 6 coches que estaban todos escoitando o mesmo programa de podcast conducidos por señores de 50 anos latinoamericanos. Si na AP9 escoitando este podcast, arrachamos, tío. Bueno, total. Ademais, esta película inclúe un Batman que ten o símbolo de Batman no traxe pixelado porque dereitos de autor de Batman. En serio? Un Batman cocainómano. Pero pixelado en postproducción ou impreso pixelado xa? No, ves pixelado ou tal, entendo que é en postproducción. Pues me dá muchísimo que levaba pixelado de verdade en plan impreso. Non me acordo tanto, non chego tanto, sei que é pixelado o símbolo de Batman, que se mete toneladas de cocaína e luta contra o narcotráfico. Ten sentido, é divertido e punto. Entón, a pregunta é, sale Jesucristo? Métese cocaína, sí, pero loita contra o narcotráfico. Jesucristo sale ao final da película cando o protagonista acaba toda a súa línea argumental e quere marchar para a casa e aparece un tipo de melenas e dille, mira, por onde se vai? Para a autoestopista. É claro, dille por onde se vai. Autoestopista o que fai así co dedo. Mira, eu recomendo vos esta película bizarra donde las haya. Si nos gusta Jesús ou a caca. Non me acordo se había. Hai que decir que a pregunta de Foucault está bastante ben, de cocainómano pero loita contra o narcotráfico. Sí, velo que se mete unhas grandes cantidades de fariña, pero persigue a outros narcotraficantes. Supoño que será para ter máis cantidades de fariña. Claro. Moi probablemente. So decían Leluciers, non? Dino a las drogas que somos muchos e hai poca. Bueno, non sei, hasta aí a miña reflexión sobre esta gran película de Enmascarados. Pero porque, o sea, están enmascarados polo tema que dices que na Matrix leva unha careta. Matrix leva unha careta de papel. O sea, recortaron a careta a alguén e puxérona bueno, poñereivos algunha imaxe diso, se a topo, porque esta peli, pues, xa vedes. Sona turbio. Fer, ti de que nos vas falar hoxe? Eu vou falar do Sweet Dread. Do Sweet Dread. Excelente película de Stallone. Excelente película de Stallone que tamén vou mencionar, pero primeiro quen é este personaxe. Bueno, vou falar en concreto da peli de 2012, pero este personaxe non é original do cine, é un personaxe que ven dos cómics. Non sei se atreverme a chamarlle cómics pulp, pero bueno, o espírito sí que un pouco ese, era un cómic que saiu na revista británica 2020 AD, pode ser que se chame. Quero decir 2000 AD, pero non estou seguro de se é 2000, 3000, sempre me lío. Eu creo que é 2000 AD. Mira, vou non mirar porque, a ver, 2000 AD, sí, que AD, non? Sí, que era ademais na que se publicaba así como dato friki mentres busques 2000 AD, o videoxogo de Turok. Non empezou sendo un videoxogo, empezou a ser unha tira nesta revista Cyberpunk. Hostia, eso sí que non sabía, Pois datos random que meto mentres buscamos datos. Pois efectivamente 2000 AD é unha revista inglesa de cómics de tema eso, cyberpunk, fantasía, cousas así. E un dos personaxes que saían habitualmente nestas páxinas era o Sweet Dread. O Sweet Dread que además revista que nace porque os cómics de por aquelas estaban co sello de non ser mostrados para o sea, pola censura de ser mostrados para nenos, non? E toda esta xente que creou 2000 AD foi a hora de non ter esa ruptura creativa, non ter este límite de Marvel e DC que querían pues chegar ao público generalista, e 2000 AD quería reventar cabezas a tiros, facer violencia explícita, poñer peña en pelotas e o que lle salira.
Entón, eso, recomendadísimo que vexades este tipo de cómics. Pois sí, en concreto Xuiz Dredd, do que son bastante fan, ademais, sitúanos no futuro lonxano, no que a Terra está devastada por movidas. Por movidas. Eu creo que recolle un pouco este medo á guerra nuclear que había así nos 80 e tal. Entón hai como 3 grandes cidades nas que vive toda a poboación, non? Que son como megacidades, non? As macrocidades. En concreto, o Xuiz Dredd é como un xuiz porque presentanos un goberno completamente deshumanizado e totalitario. Que hai a separación de poderes e a policía e os xuíces son os mesmos. Exactamente, os mesmos que aplican a lei son os que xulgan e os que De momento executan. estou intentando pensar as diferencias entre o mundo de Juez Dredd e a Comunidade de Madrid, pero está me custando moito, moito. Teñen unha néboa moi grande por encima tamén. Pois. Auga, creo que a diferencia entre Madrid e megaciudad é que en megaciudad se bebe boa auga. Eso é. Bueno, pois o Juez Dredd é un destes xuíces que é verdade que loita contra o crime, pero está moi lonxe de ser un heroe. De feito, pois, se el aplica a lei de xeito completamente frío, se unha nena de 5 anos comete algo que a lei di que é execución inminente, vai executar a nena. E para facerche isto aínda máis explícito, leva sempre un casco que nunca xa máis quita. Salvo que sea a película de Stallone. Eso é, a eso quería chegar. Sempre leva esa máscara que é a mesma máscara que levan todos os xuíces, que dá un pouco ese rollo de non é unha persoa, é unha ferramenta do Estado. E ademais a máscara aí úsase como despersonalización e como uniformización. E acompañado dun traxe tamén moi fulero. O traxe que por certo que me mola moito, con hombreras cun águila aquí, con águila, a súa chapa de xuiz. Aínda intentando distinguir que se diferencia o traxe do xuiz de Dredd do actuando random dos Ultrasur, e a verdad que me está tamén custando bastante. Hostia, xa molaba que os Ultrasur foran así de elegantes. Hai un detalle que me mola moito, e é que neste mundo distópico hai peña que ten, iba a decir superpoderes, pero non, algo como clarividencia, lectura de mentes ou algo así, non sei se vos lembrades. Sí, porque hai peña como mutante que ten sí, así. Pero que problema había? Que o casco de xuiz interfire nesos poderes. Entón, se queres lerlle a mente a alguén, tens que quitar o casco de xuiz, que é antibalas, e expoñerte a posibilidade de que che estopen a cabeza. Claro. Non sei se vos acordades deste elemento que quería meter eu aquí, porque sí. Pois non, a verdade é que non me acordaba diso, pero bueno, sí que é certo. Hai mutantes por lo que decíamos, fora desas cidades é todo como un páramo, aínda que é todo como páramo aí ao lado ao lado do Porto Mariña do Corvo, puticlús, cousas desas. E ali, pois, vive xente, pero bueno, son eso, pois, outcast da sociedade, non xente allea á sociedade, moitas veces con como rollo, páramo, a verdad? Rollo como sectas de mutantes ou cousas así, non é un pouco... Perdón xa que nos está escuitando desde o páramo, bueno, xa hai internet. O caso, xa explicamos un pouco para que serven as máscaras e por que é un personaxe enmascarado. Hai que dicir que isto non se cumpre, como xa avanzou aquí a corte do director, na película de Sylvester Stallone, porque Sylvester Stallone fixo unha película, protagonizou unha película facendo do Xuiz Dredd nos anos 90, no que quita a máscara como na segunda escena da película e non a volve a poñer, se me quedoulle no armario e olvidouse dela. A película non está tan mal, a min a película gústame, ademais sae, curioso, sae Rob Snyder como era o que iba a decir, o malo desta película é o Rob Snyder. Tendo braxe galega, creo lembrar. Sí. Tendo braxe galega, sí, de TVG. De braxe daquela dos 90, supoño, pero acordome que foi a primeira vez que a min vina na galega, era Xuiz Dredd, non? Xuiz Dredd. Bocado de cardenal, rapaces. A peli non está mal, pero non é unha boa adaptación. Pero a que está ben é a de 2012. A de 2012, bueno, moi guapa. 12-13 non me acordo ben, que é da que imos falar, é unha peli protagonizada por Karl Urban, que o coñeceredes porque fai do carniceiro en The Boys, non? No, conocémolo porque era Éomer no Señor dos Anéis, Éomer, un respetito que os clásicos. Non me acordaba. Vamos a facer o letreiro de 0 programas sin citar o Señor dos Anéis, porque
Bueno, ainda non citamos la que se avecina, non? Eso estamos aí. Sí. Acabas de citar la que se avecina. Meta non conta, non? Digamos que Juez Dredd é a concepción de Antonio Recio da xustiza. Eso é. Mira, vou sacar a miña camiseta de os meus amigos caeme mal. Aí estamos, momento moda aquí. Momento moda. É unha sorte que non sexamos os seus amigos. Bueno, continuemos. Aí está. Que pon exactamente? Os meus amigos caeme mal. Dame asco. Sí, é peor aínda. É que é unha canción de Ayatollah que os meus amigos caeme mal. Si os meus estar amigos todos dame asco. en modo anos 90 de camisa aberta, eu veño sin camisa hoxe. O problema é como o logo dos X-Men. Bueno, aí, volvendo ao tema. Volvendo ao tema, nesta peli sí que fai un Dredd moito máis fiel aos cómics, non quita máscara. Pero é que é un mundo moito máis fiel aos cómics. Sí, porque o dos 90 ao final quere poñerte aí como mira que guai es el futuro, non? E aquí é algo como suxo, deprimente. Eu creo que ao dos 90 o que lle pasou que intentaron copiar un pouco Demolition Man outra vez. Non é anterior a Demolition Man. No, creo que é posterior. Pero está na mesma onda. Sí, pero está na mesma onda, é certo. Son pelis moi semellantes. En cambio no remake, por chamarlle de alguna maneira, sí que é unha megacidade ben feita, sí que se centra todo nun macro edificio xigantesco. E o remake, antes que falabas do reparto, a ver, ten un gran acerto, porque eu son moi fan de Stallone, son moi fan do cine de Stallone, é o mítico señor que aquí sempre xunto a Chuache, pero eu creo que está moito mellor como Xuiz Dredd, axustase moito máis o personaxe Karl Urban, que ata ten unha expresión facial, o pouco que lle deixa a máscara, de cabreo continuo, que eu acordome que hai varios planos del durante a película, durante a de 2012, de que realmente estás vendo o Xuiz Dredd, porque estás vendo un tío que non ten alma. Stallone é o mítico cachas que no fondo é boa xente, exacto. Sí, Stallone é un heroe moito máis clásico e ademais é máis guapo. Dredd ten que ser chungo. Creo que a primeira vez que escoito chamar guapo Sylvester Stallone. En serio? No, Sylvester Stallone. Creo que chamaron guapo na súa vida a súa lai. A ver, eu creo que Sylvester Stallone na súa época era un tipo atractivo. Eu non digo que por ser atractivo non pode ser Dredd, pero no papel de Dredd sae como moi limpo, moi guapiño frente a Karl Urban, que sae con cara de mala hostia, cheo de sangre e de mierda. Cheo de mierda. E además hai un elemento que incluyen nesta peli do 2012/13 que é a presencia de droga turbia por todos lados. Pero que comentaches antes do edificio, eso ven moi o caso, porque unha das cualidades de Megacity 1, que é onde vive Dredd, é estes megabloques de, o que sei, son bloques de vivendas altísimos de centos de onde viven aí miles de persoas. Sí, que realmente son mini cidades autónomas, no sentido de cada unha ten unha sociedade. É un pouco aquelo que, bueno, non sei se alguna vez leste sobre a cidade amurallada de Kowloon, que foi como unha especie de suburbio de Hong Kong que evoluiu por construcción ilegal, evoluiu nisto mesmo, non? Un bloque... A ver, rapaces, si isto igual é un chiste un pouco privado para os que somos da área compostelá, pero vos imaginaremos a área central como tería sido, bueno, como vai camiño de ser a área central agora que abriron as bueno, agora que área central se tuvera 200 pisos máis os edificios. Exactamente. E o teito non fora de non entra a luz, supermercado. E en lugar de supermercado unha fábrica de drogas. Aí está. De feito, isto é o que pasa neste edificio, porque todo edificio, bueno, toda a peli se desenvolve nun edificio que é unha especie de redada antidroga, unha droga ademais moi curiosa que lle chaman o slow-mo, que fai que todo vaya despaciño, que todo percibas que vai a Eurovisión con España, que fai que todo percibas como se fora moi lento. E que dá espacio narrativo ás cámaras lentas da película. É verdade. Porque hai un momento de torturar a un personaxe que están, imaginade, no piso 100 e dice, voute matar, voute tirar pola ventana, pero ahora mismo vouche dar unha sobredosis de slow-mo que vai facer que desde que caias desde o piso 100 ao 0, dentro da tua cabeza sexan 50 anos. Sí, cousa, úsase nos momentos de tortura e tal. Unha película moi recomendable, con unha acción moi ben feita, ademais. Ademais que me recorda que nesta película o Xuiz Dredd, nas pistolas que recoñecen coa súa huella dactilar, que tamén era dos cómics, eso, que tamén era dos cómics, e non tes huella dactilar de Xuiz ou da ADN, non me acordo, estou pa chamán. Ten diferentes cargas para diferentes tipos de disparos e a peli fai que sintas durante todo o momento esa conta atrás de a munición que lle queda a Dredd porque está solo nun edificio cheo de peña que o quere matar.
non, falando do reparto, non mencionastes, creo que a mala naquele momento estaba moi na llama porque era Lena Headey, Cersei en Game of Thrones, que era xusto da mesma época e que fora tamén a raíña en 300. Pois non o mencionei, pero porque non recordaba este... Pois sí, Olvidar ese dato. eu quedarame con ese detalle porque vina máis ou menos na época de Game of Thrones cando estaba aí na llama e foi como, mira, Cersei. E hai que decir que foi unha peli que lle foi moi mal en taquilla porque además estrenada Sí, en foi 3D, frouxiña. a fundirase en taquilla, pero gracias ao gran equipo de fans que nos mola o Xuiz Driz matando peña a saco, agora mesmo é unha película de culto. Sí, pásalle moito e o Cyberpunk é un xénero especialmente proclive a pelis de culto que fracasaron cando se lanzaron, como a propia Blade Runner. Quero dicir, é como unha cousa, non? É un xénero que se presta moito a eso. Eu recomendo, non sei, comparo ás veces cunha peli, eu non sei se vistes unha peli. Vou quedar de mega cultureta, pero xuro vos Pero que vas todo meter agora unha peli francesa que se ambienta nun edificio. Xuro vos que todo o contrario. Coñeces unha peli cinema. de Indonesia que se chama The Ride. Estaba sí. pensando, Vale, tío. gracias. Ademais ten a curiosidade que saliu o ano antes. Estaba E a peña di, pensando. pero é que é a mesma película, dices, non che dá tempo Pois a copiala. The Ride tamén moi recomendable, vai de algo moi Sabedes que semellante. The Ride é Indonesia, pero teño que comprobalo. Eu creo que o director de Ride é o director de Rogue One, que é americano. Pero gracias por decir isto, porque eu sempre que lle intento Además, sempre que intento recomendar The Ride empezo, pois, unha peli de Indonesia, xente, bueno, tío, vai tomar polo cu, non Pero sei que. debe ser a peli Indonesia co mellor póster da historia. Non me acordo do póster. O póster é un tipo caendo dun edificio cas pistolas na man, disparándolle unha pila de peña, cristales... É Indonesia, pero o director é Gareth Evans, o director de Rogue One. Non sei que hoxas fui facer a Pois non Indonesia, sabía eu. pero... Pois a facer pero unha sí. película sobre un tipo que vende butano. A facer un auténtico peliculón, direi, xa está. Bueno, ata aquí Dredd si queres, recomendamos Dredd 2012. Si vos molan as pelis moi noventeiras, é divertida a peli de Stallone, e tamén a maiores recomendamos The Ride. E ademais recomendamos que leades Por certo, 2000 AD. Non é o de Rogue One, confundí co nome, pero bueno, eso, é un señor É un- occidental. Un señor occidental que foi porque seguro que era máis barato facer a película en Indonesia. Sí, porque en Indonesia traen chogas a casa cunhas botellas. Cunhas botellas. Sí, aí hai unha cousa. Hai un Bueno, imaginades vos The Raid 2 protagonizado por un butanero. é que creo que hai unha Existe segunda The parte. Raid 2, pero Sí, non sí, a sí, vi, sí, é non a tipo vi. Rec, que como acaba unha, empeza a outra. Bueno, Bien. que nos trouxache tú, Paco? Bueno, eu falaba vos antes Boísima reca aí co da- asno, con Fiona. da máscara como algo que oculta, pero tamén podemos falar da máscara como algo que expón, a máscara como unha ferramenta para deixar sair a nosa auténtica personalidade. Porque eso é o que nos propón un clásico dos 90 como La Máscara, pues, The Mask, porque se chama así a peli, quero Peliculón. decir, é super original o nome. O sea, Tamén coñecida porque é a peli que lanzou ao estrellato a Jim Carrey. Co cal non sei dicir se iso é algo bo ou algo malo. A Jim Carrey no, Jim Carrey xa era famosísimo cando sí, se cando esta fixo peli. Máscara, Pero sí, creo que será esa foi a que o consagrou. Esta foi a que creou o caché. Porque el fixo Dos tontos moi tontos, fixo Ace Ventura, Non é Ace Ventura, que o... pero que é da mesma época, eu creo que son prácticamente simultáneas. Sabedes que Pero Ace vou Ventura unir. 2 é unha das poucas segundas partes que fixo Jim Carrey. En serio? Sí, Así porque como a dato. Máscara 2 non o fixo. Non a fixo el. No, normal, Bueno, Porque antes non sei de- se Sonic 2 Antes de empezar a desbarrar demasiado e sobre Dos tontos moi tontos 2. sobre estas películas, Dalle caña, que vou buscar aquí só para... a Máscara vai de que Jim Carrey é un empregado de banca gris, aburrido, e Un sobre pringao, todo, sobre é un todo pringao, moi en general. cobarde, porque é unha persoa que non é capaz de sobreporse. Stanley Ickies se chama. Exacto, vacila, xa con ese nome, vacila os seus xefes, vacila todo o mundo, A caseira. a súa caseira é unha bruxa con el, porque Desculpame a interrupción, pero que quero comentar un dato super interesante que descoñecía, que as tres pelis míticas de Jim Carrey son as tres do mesmo ano. 94. 1994, A Claro. Máscara, Dous tontos moi tontos e Ace Ventura. Pois digamos que Que foi menudo ano, o ano de Foi pero- graza. foi cando que hai- creou o caché. Hai xusto Despois- 30 Cantos millóns anos. ganou ese año? Hai xusto 30 anos que foi o ano de graza de Jim Carrey. Ostras. Ben, pois esta foi unha desas películas ese Se morrera gato aí que tiñamolo como un puto amo, pero que na que interpreta este señor Stanley non sei que é un auténtico pringado e todo lle vai fatal. Pero un día chega ás súas mans unha máscara creada polo deus nórdico Loki. Naquela época non había ainda pelis de Marvel, por lo menos non tan mainstream como agora. Entón,
era un deus que se cara era moito menos coñecido. Agora todos sabedes que é o deus das bromas e do mal rollo nórdico. Un día que foi encadenando ser pringado tras ser pringado, porque puteano no choio, puteano na casa, putea a caseira, putea unha rapaza. O que ven sendo un día na vida de calquera de nós, quero dicir, tampouco... Saile mala cita e jódese o coche que acababa de pasar polo taller, que acababan de meterlle un facturón da Virgen no medio dunha ponte, e o tipo sale enfadado, chove e tal, e ve no medio do río, claro, un cadáver. No, veo que pensa que é un cadáver, baixa e un montón de lixo, pero no medio atopa a máscara, que é unha máscara que parece de madeira, bastante simple, pero que cando a coloca, fai que se convirta nunha criatura chamada de máscara, que ten todo o cráneo completamente verde, sin pelo, cunha expresión facial así un pouco de payaso, de Jim Carrey, unha expresión facial de Jim Carrey, sí. Pero exacerbada, Jim Carrey exacerbado, e o que fai esta máscara é que a túa personalidade oculta os teus desexos máis a renda solta, non? Os claro, teus, en termos junguianos, freudianos, ou como se chame, o teu porque supereu. Sale un psicólogo explicando isto do arquetipo de Jan. Exactamente, a película tamén trata eses temas e o que fai é que ti a túa versión reprimida tome o mando, entonces converteste nesa persoa. Neste caso, Stanley, a súa versión reprimida é un señor de Saturday Night Live, porque se pasa a película facendo chistes e movidas así. E entón, basicamente, a película trátanos... Bueno, hai unha mafia aí polo medio que controla un club, ele está enamorado dunha chica que é Cameron Díaz, por certo, como estaba Cameron Díaz na época desta película. Podemos decir eso? Quero decir, no. Chiste sobre defuntos galegos, sí. Temos que dicir cosificar a Cameron Díaz cando era nova, temos que dicir que Foucault actúa ao contrario que foi o resto da xente. Foucault en privado dinos que mala sexualización de Cameron Díaz e Foucault en directo, hostia, Cameron Díaz, como está? Que polvazo ten Cameron Díaz. É que é así, bueno. Cando podía ser a nosa nai. Joder, pero no 94... Vale, podía ser a nosa nai. Claro, pero non estamos la vendo desde hoxe en día. Bueno, o caso. Deberías ver Regreso al Futuro, por si acaso algún día viaxas ao pasado. Jim Carrey está enamorado de Cameron Díaz, e bueno, na peli pasan cousas, hai unha mafia polo medio. O máis interesante é as liadas que fai cando se convirte na máscara, porque ademais a máscara ten a capacidade como de medio alterar a realidade, de converter a vida nun sketch. Entón é capaz de cambiarse de roupa inmediatamente, de que aparezan obxetos onde non os había, de fabricar incluso armas, e hai un momento que... É moi cartoon, porque xira ao redor en plan o Diablo de Tasmania. Tive unha adaptación como serie, creo que máis ou menos a mesma época, e hai unha escena que é a miña favorita da peli, porque hai que dicir que cando revisionei esta peli para o podcast comenteivos que para min perdera algo. Era unha película que de neno me encantaba e de adulto xa ves, a ver, vela con outros ollos, que non é mala, pero xa non me gustou igual. Pero ten unha escena que sí que me encantou de neno e de adulto, que me pareceu antolóxica, que é un momento no que a policía o está perseguindo, entonces el ponse a bailar, o sea, ponse como de samba ou algo así, con as maracas, ponse a bailar samba e toda a policía é incapaz de non porse a bailar con el, entonces safa porque falla ali unha coreografía musical hipercurrada con un montón de policías bailando encima dos coches. Isto homenaxearon na peli dos cazafantasmas mulleres. Non sabía. Iban a homenaxear. E quedou nos títulos de crédito. Quedou nos títulos de crédito ao final. Pois a min é unha escena que, joder, estaba vendo e pareceu divertidísima, porque a máis Jim Carrey é certo que despois chegou a ter unha carreira moi reiterativa, hai xente que lle resulta moi cansino, pero joder, Jim Carrey é un tío que ten moitísima expresividade facial, corporal e todo. Jim Carrey é un clown. É un actor de comedia dos de antes. É un actor de clown. É un actor de clown. E nese tipo de escenas en na máscara está desatado. Deixa, sabes, dalle renda solta a súa creatividade e faino moi ben, realmente. A min da máscara hai un momento no que o puteaban os mecánicos, ¿no? Que facían, inventabanlle erros no coche e tal, e vai convertido na máscara e dame repelús porque hai un momento no que os investigadores ou un dos personaxes que tamén salen nos dibuixos animados, que é o policía, ¿no? Sí. Vai ao garaxe e se topa pois que colleu os tubos de escapes e os meteu polo cu aos mecánicos, que é como, a ver, o mellor como comedia para nenos, un tubo de escape metido polo cu de alguén. É que non estou seguro de que esta peli sexa para nenos. Claro. Non sei, fai moito que non a vexo. E falábamos de cómics, e esta peli é unha adaptación dun cómic, pero
E aí ven un pero moi grande, é unha das peores mellores adaptacións dos cómics, porque os cómics Son oscuros, sí. son oscuros, son do estilo do que dicíamos antes, 2000 AD, de a máscara convírtete nun puto depravado que abres a porta ás túas maiores depravacións. Entón imaginai como vai a cousa. De feito, o cómic, agora ven spoiler, remata coa morte de Stanley porque se deixou levar pola máscara locamente e o policía... Cero días sin spoilers. E o policía toma a máscara e hai toda unha línea argumental de o policía coa máscara combatindo o crime. Pero bueno, volvendo á máscara... Pásalle unha cousa a esta película que non quero deixar de comentar, que polo que tamén envelleceu relativamente mal, que é unha película das primeiras épocas de CGI. Son os anos 90 e aí a fronteira finais 80 e comezos dos 90 no que se deixa de utilizar os efectos especiais máis tradicionais, empezas a tirar moito do ordenador. Pero o ordenador nesa época é moi precario. Aínda pasa que as pelis de hai 10 anos que se ves hoxe cantan tamén porque tirou de animatrónico. Exactamente, pero por exemplo, ti ves hoxe en día Ameaza Fantasma e visualmente está moi envellecida. Incluso eso, película Os Señor dos Anéis, as escenas do troll nas minas de Moria, envelleceu fatal tamén esa escena. Son ese tipo de cousas que, da que avanza un pouquiño o tempo e mellora a tecnoloxía, enseguida avellentan. E que a máscara pasa, pero a lo loco. Mira, hai varias partes da película, unha parte, creo, na que Stanley ten un can, Milo, sí, que coloca a máscara e convírtese no can ca máscara. É o can máscara. Un dos efectos especiais máis cutres que podes ver nunca no cine será a cara de Milo cando está posuído pola máscara. Pero eu non sei se estou... Quero dicir, os efectos evidentemente son cutres, pero ten unha baza a súa favor, que é que non intentan ser realistas. É dicir, non é como o tema do troll, por exemplo, no Señor dos Anéis, sí que intentan que ti vexas a Legolas subirlle pola chepa o troll. Aquí é de repente que se convirte que a máscara vai facer unha referencia aos debuxos de Tex Avery e ten a cabeza un lobo e cousas así, non? Entón, eu creo que aí é un cortapega, sí. Non porque non queren que o creas, non queren que sexa debuxo, non sei. Sí, bueno, pero no caso do can... Pero canta, non? É que rompe moito a estética da peli, porque, por exemplo, unha cousa que está moi guai da peli é que a máscara sí que... Cando é a máscara é Jim Carrey con moito maquillaxe, unha dentadura falsa, que os dentes son como os dianteiros, como moito máis grandes do normal, e todo cae na súa expresividade facial. E para min esas son as mellores partes da peli, porque é o que dicía antes, Jim Carrey ten uns músculos faciais privilexiados, dá posto unhas caras que eu creo que casi ningún ser humano dá posto. Entón, esa película a él dalle moito pé a lucirse. Pero cando empezan a tirar outro tipo de efectos canta máis. E de feito hai unha escena na que outro personaxe humano coloca a máscara e está moito peor logrado. E é maquillaxe tradicional, pero non ten nin a 10ª parte de gracia. Eu vou destacar as partes. Eu son bastante fan desta peli, de que é verdade que hai uns anos que non a vexo, pero quero destacar as partes boas. A primeira que xa mencionou a Corte, que é a homenaxe aos debuxos animados clásicos, non? Porque moitas veces a máscara, pois cando ve a Cameron Díaz, pois fai como o lobo de Tex Avery que comentaba antes, non? Este lobo que lle silva a Caperucita e tal, ou eu que sei, pois o das pistolas que en realidade son de mentira, disparas e pon bang e cousas así, esas cousas pois mólame moito. Creo que salía algún Marca Adme aí polo medio tamén. Seguramente sí. Si é unha parodia así, quero recordar. E despois este tamén o tema do baile. A min gústame moito a banda sonora desta peli, porque o Coco Bongo, que é o club que controla a música, sí. É un club de swing. Está moi guai todas estas clásicos do swing e tal que bailan. Ese baile que, claro, a máscara é unha especie de debuxo animado traído á vida real. Ese baile que fai, que ao principio é un baile normal, pero pouco a pouco empezan a facer tolerías, que eso podería facer un debuxo animado, todo o ritmo e tal, a min esas partes. Cando se enfrenta por primeira vez a mafia, que lles fai un espectáculo de globos. É verdade. Fai un espectáculo de globos e fai unha metralleta de globos que dispara. Que esa metralleta ademais se chama Thompson Global. É que é unha coña moi boa esa de... No, a ver, e a peli en sí, joder, xa te digo, a min gustoume menos que o que me gusta é Neno, pero ten eses pequenos detalles que son moi de cartón todo o tempo. Por exemplo, cando os mecánicos o estafan co coche e deixan un coche de sustitución, o coche de sustitución casi parece un atrezo dun teatro, sabes? Porque é unha cousa que se vai quedando a cara. Claro, que parece de mortadelo. É o coche de sustitución que se darían na tía. Sabes, ten ese rollo, sí que ten ese espírito así tal, e xa digo que hai unha serie de escenas como Volvo do baile cos policías que me pareceron espectaculares, divertidísimas, supercurradas. Esa escena podes buscala polo nome da canción, que se chama Cuban, como de cubano en inglés, Cuban Pete, Cuban Pete, non?
Está moi guai. E vai precedida doutra escena que a mí me fai moita gracia. A do parque. Que é a do parque. Sí. Cando os policías deteñen a máscara no parque, empezan a rexistralo. E claro, empezan a sacarlle cousas dos petos e aquelo é pois como a bolsa dun mago. Empezan a sair cousas, unha das cousas que sae é unha foto da muller do policía como dedicada para a máscara, non? Eso pareceme... Sí, a verdade é que estou pensando... Fui demasiado crítico deste visionado adulto. Discutíramos aquí se a máscara era un superhéroe, pero ao final decidimos que non porque ten poderes e loita contra a mafia, pero o único motivo polo que loita contra a mafia é porque se interpoñen nos seus intereses, porque despois necesito cartos, non dubidan roubar un banco. Sí, pero por exemplo, eu sigo defendendo que algo de cine superheroico ten, ainda que sea un supervilán, porque tamén ten un alter ego, hai unha personalidade pública que é Stanley, outra personalidade que é a máscara. Pero bueno, un detalle interesante do tema da máscara tamén é que non funciona todo o tempo, creo que só funciona pola noite. É verdade, porque intentan facelo no psicólogo. Sí, para demostrar que non está todo e non lle pasa nada. Espera un momento. Sí, espera un momento. Bueno, non sei se queréis comentar unha cousa máis da máscara, se non facemos aquí o noso primeiro perceptivo descanso para pis, comer, beber. Pero por min perfecto. Ou caca, se alguén necesita. Moi ben pechar con iso. Sí. O descanso. Efecto de postproducción moi importante, Fer, acórdate da cisterna, vale? Ai, que xa estamos grabando, perdón. Hoxe estamos falando de máscaras das persoas, os seres que se agochan por detrás delas. Non sei, agora, creo que nos ten aquí unha película bastante malrollista, un pouco tenebrista, non? Na máscara que aparece, creo que nos ten aquí, Paco, un tema candente. Ben, eu agora, retomando o tema de máscaras, teño que dicir, antes de falar da película que vin, teño que dar un pouco de contexto, porque resulta que dunhas as cousas que máis podes adaptar ao cine casi gratuitamente son as novelas de Dumas. Creo que todos os anos, citando o Twitter de a Galicia Medieval... Que dis, máis gratuitamente? Sí, porque están libres de dereitos. Sí, exactamente. E por eso, todos os anos hai unha película dos mosqueteiros. Sea polo que sea, hai unha película dos mosqueteiros. Hai hasta unha película dos mosqueteiros na actualidade, que vos chamaría moito a atención, feita por... Non vai a ser o caso, feita por os mesmos que fixeron... Tiburóns no Tornado, por Asylum. Hai algunha con Charlie Sheen, non hai algunha con Charlie Sheen? Esa é boísima, tío. A ver, esa encanta, esa pelis dos mosqueteros e medio, non? Está enormísimo, penso a peli. Entón, voume centrar na Máscara de Ferro porque resulta que non é que Dumas, ademais estuve lendo por aí, non é que Dumas creara a Máscara de Ferro porque se lle ocurriu, senón que adaptou un concepto que había, unha lenda urbana que había, que pode ser verdad, pode ser que non. Moitos presos da Bastilla falaban de un preso que non estaba identificado, que debía ser de alta alcuña, que era moi ben tratado na Bastilla, cousa que o resto non, e que nadie lle vira a cara. Moi ben tratado na Bastilla significa que lle cambiaban semanalmente o cubo de mexar, non? Non, traíanlle boa comida, era ben tratado, trataban o dusté e nadie sabía que ben se come na Bastilla. Que ben se come na Bastilla. E daquela xa había xente de Vox que dicía mira Almena. Pois mira, este home tiña o seu rostro coberto por unha máscara que nas adaptacións se dice que era de ferro, pero que, polo que estuve lendo en Wikipedia, que é a miña base de datos favorita, en principio era de terciopelo, porque levar unha máscara de ferro debe ser bastante incómoda. Entón, este libro de Dumas foi adaptado no 1929, no 1939, no 1943, no 1960 dúas veces, unha vez por mexicanos, outra vez por venezolanos, no 1962, no 1977 e no 1998, e eu mirei a de 1962. Pois xa iba tocando algunha adaptación nova, non? Sí. Non digas moi alto porque xa vamos por Los Mosqueteros 2, que a estrenan este ano,
que é a segunda parte de Los Mosqueteros 1, que o estrenaron... Non o podía saber por ese título, Bueno, total. Oye, facemos un crowdfunding para facer o Home da Máscara de Ferro a nosa propia versión. Con máscaras de can, para que salga... Máscara de Ferrín. E temos aí unha máscara de Méndez Ferrín. Terrorífica esa, O home da máscara de Ferrín. Bueno, eu vin a do ano 62, gustoume, a ver, ten as características técnicas dunha peli do ano 62. Ti viches as persoas que naceron nos 62 como están a día de hoxe, non? Sí, Pois bueno. imagínate as pelis como están. Bueno, pero está gratis en YouTube. Perdón o noso fanbase de 60 anos para arriba, perdón. Está Esta vez gratis, confirmo. está gratis en YouTube. Gustoume por varios motivos. Das primeiras, este estilo de película que parece unha obra de teatro, porque hai moito falado, e porque o rei non parece gilipollas. Esta dualidade de o mesmo actor... Non sai disculpándose por ir de safari, non? No, esta dualidade do mesmo actor facendo de irmáns xemelgos. Nesta película ves un rei calculador, un rei que está ao tanto das diferentes das diferentes movementos de poder da súa corte, os intentos de destroalo, sabe que poden intentar coller a seu irmán e sustituílo por el, e vemos como ten os seus movementos de ter amantes escondidas, pero moi ben xogado, sabes? Non é a versión do ano 1998, que o mellor é que o actor lle teña unha manía terrible, que é o señor Leonardo DiCaprio, que tú ves a peli do 98 e dis, este tío é tonto. É tonto sendo rei e é tonto sendo irmán do rei. A ver, pero porque direi en defensa de DiCaprio que nesa época viña a facer Titanic e nesa época ainda estaba metido no papel de forracarpetas. Quero dicir, despois andando o tempo, por sorte, converteuse nun bo actor. Pero, joder, aquel era novo. Non sei se és hater. A ver, son hater, pero cando tes que adaptar un material, o sea, cando queres facer unha película, tes que pensar nun casting que cumpla uns obxectivos. Si o teu é un rei calculador, tes que buscar a alguén que sea capaz de representar a un tío ao que lle terías medo. Tío, naquela época só había 4 actores novos para decidir, eran nos anos 90, e os únicos actores novos eran Macaulay Culkin, Devon Sawa, Elijah Wood e Leonardo DiCaprio. Buah, E pues Matt Damon. Cando Escolle, tío. morreu River Phoenix. Xa morrera aí. Morreu. Escolle, tío, é o que Elijah había. Wood houbera dado un bon rei. Pero eu non creo que o obxectivo da peli do 98 sexa calculador, non? En todo caso, vexo como un bon vivante aí, non? Que o que quere é follar E viva la vida, sí. O que ven sendo un rei de toda a vida. Eu lembrome dunha escena que chega como un ministro e lle di, no, es que... El pueblo pasable. El pueblo pasable, a ver, cal é o ministro que se caga esto, tío, veña, fora, destituído. Que queres ser ministro, tío, veña, volvo ca paisana esta pa cama. Un pouco nese plan, non? É algo que eu non lle chamaría calculador, non? Xa, que na do 98 tamén hai esa escena super épica na porta De porta feito, metálica na que di, es que el rei nos dá comida podrida para comer. Un popular opinion. Como vai ser comida podrida? Tirenlle unha mazá, atravesa ca espada, colle a metade no aire, poete un mordisco e di, pois é verdade, isto está podre. No cine sempre se representa os malos reis como reis que desatenden o reinado para estar, pois, eso, tipo corte francesa, Versalles, paso de todo, pero eu tiña a teoría de que eses son os mellores reis. Porque ao final o posto de rei é unha cousa que se toca non dunha tómbola porque herdas, claro. Igual é mellor que te quites do medio e deixes gobernar o goberno. Eu creo que non hai, non sei se creo que ningún episodio da historia te respalda nesta opinión, Fuco. Pois eu creo que sí, estamos pensando en Godoy. Flashback a idade media na que hai unha tómbola Pois mira, e outro perro piloto e outro título de noble. O conde Duque de Olivares. Conde Duco. O conde Duco de Olivares. Como é posible que nunca pensara niso? Pois é un meme mitiquísimo de internet, tío, conde Duque de Olivares. Bueno, total, a min gustoume máis a dos anos 60 por este... Pois mira, Isabel II, que pasaba de todo, reinou non sei cantos anos, e despois Alfonso XIII non chegou nin a 13, tío. Creo. E creo chiste, recordar... E Alfonso XII, chiste de mierda, perdón. Creo Alfonso que XII. recordar que además era moi gracioso porque os irmáns Sermergos, un era Carlos e outro era Alfonso ou algo así, sabes? Creo que lle poñían esos nomes e era como, que curioso. A ver, é que os reis veñen cun... Non son como os reis godos que se chamaban un Wenceslao dai para arriba. Sí os reis modernos tiñan uns nomes moi limitados. Carlos e Alfonso. Revendo estas películas tive dúas reflexións.
que lle pasaba a Dumas coas prisións, porque temos tamén unha das miñas adaptacións favoritas, que é a de como se chama, Conde de Montecristo, que e ademais porque A ver, Puco, que pasa? estás pensando nos puros. No, estábamos pensando na monarquía, Montecristo, e fíxome pensar en Ángel Cristo e Bárbara Rey, aí fixe que... Mira, en tu cabeza parecía espectacular, non? Sí, Cando espectacular. estaba na radio tiñamos un personaxe que era el conde que monta un Cristo. Era... Bueno, Cancelado. E vos a decir que na miña mente tamén asociou a peli moderna del Conde de Montecristo coa peli moderna de El hombre de la máscara de hierro, e que dúas grandes montaxes de adestramento se marcan estas dúas películas. Cal é a moderna? A de Jim Caviezel ou a de Gerard Depardieu? Na de Gerard Depardieu hai o momento este de aprender a esgrima xogando con unhas gotiñas de auga que caían do teito, facendo así e esquivando... Así que era así como se aprendía, tío. Esquivando a auga como montaxe de aprendizaxe. E na de Un remember al guerrero número 13, por favor. na da Máscara de Ferro está o momento de fuche un preso toda a tua vida, vouche enseñar a ser un rei, entón enseñámosche a comer con cubertos, e non, eu sou un energúmeno que non sabe usar cubertos, enseñámosche a falar como un rei, a despreciar a xente, pero é que non te quero despreciar porque eres un tío moi guai. No, tesme que despreciar, eres un rei. Eses momentos Enseñamos a ser un rei. Ven pa aquí pollate cunha modelo e deixa gobernar a Adolfo Suárez. Perdón. Por favor, señor rei falso. É que me gusta ¿puede moito usted o tema da pronunciar monarquía. Sanjenjo? Pero eso é Sanxenxo, que pronuncia Sanjenjo, por favor. Perdón, que me lié un pouco cas dúas versións de... Sí, xa non sei se estás falando de Gerard Depardieu ou de que... No. Cando falabas das dúas cousas de adestramento, falabas de El Conde de Montecristo. Sí, que hai unha escena de que hai un montón da película na que está preso, coñece a outro preso que sabe dun tesouro, daí o do Conde de Montecristo. Eso é Aladín, non? Parecido. E hai un momento no que o tipo pues, lle ensina a ler, como van a estar encerrados durante anos, lle ensina a ler, lle ensina esgrima cunha gota de auga, que me fixe moita gracia. Vouche ensinar cousas que che van ser moi útiles cando saias de aquí. Que nunca vas a sair de aquí. Bueno, ese non chas igual porque me aburro. Sí, pero a ver, se a ti te levan preso a unha prisión, non sei, a ver, podían facer, eu deixo aquí no aire, pero eu creo que podían facer El Conde de Montecristo en Guantánamo, onde houbera un ouro en Afganistán, e levasen preso a un preso político, e o talibán lle enseñara onde estaba o ouro e a, non sei, comportarse ou algo, non sei, que máis pode aprender aparte de onde está o ouro. Non creo que tivera moito futuro esa película. O Conde de Montecristo en Afganistán. A non ser que a protagonizara Sacha Baron Cohen facendo como unha mestura de Borat e el dictador. Bueno, e eso, eu recomendo vos esta peli, está gratis en YouTube, a de O home da máscara de ferro dos anos 60. Pero hai de advertir que o ritmo é pues, dunha peli dos anos 60 que parece máis teatro, que non vas ver grandes batallas de espadachines, vas ver xente conspirando e prisións. E nada, esta é a miña reflexión. Que máis nos traedes? Pulgar para arriba. Pulgar para arriba. Eu teño que dicir que do 98 hai moitos anos que non a vexo, pero eu lembrome que me gustara. Sí que é verdade Sí, o que di aquí un pouco a corte de que dache un pouco de rabia a Leonardo DiCaprio, que a día de hoxe é dos meus actores favoritos, pero daquela... Teño que dicir do 98, falábamos antes fora de cámara, que para moitos da nosa xeración é unha continuación de D'Artagnan e los tres mosqueperros. Entonces, claro, dicíache moi raro isto de que a xente, algún dos mosqueperros fodera coa mosquereina, coa perra reina, pero, bueno... X días sin spoilers. Mira unha cousa tamén que penso aquí sobre esta peli, sobre o trasfondo desta película. Dumas escribe esta historia, non? A partir dunha lenda urbana. Que antigas son as lendas urbanas, que é un concepto que temos como moi moderno de os cocodrilos das alcantarillas de Nova York, e o can metido no microondas e tal, pero
Parece que non, que Pero o que han metido no microondas. Sabes mitiquísima. de feito o sale na gato, peli de Leyenda Urbana. Sale en Leyenda Urbana que para secar o can ou o gato mete no vale, microondas sí, e desde aquela cando mercas un microondas dentro das instruccións pon que non pode secar animales vivos. Pero si tiña o tan asociado a un gato que non o asociei, porque pensei que te confundías microondas. No, porque na peli de Leyenda Urbana fana con un can destos pequenos. Pues, dato que non vos sirve para nada, pero nos asociamos un rollo moi de cultura pop, moi moderna, pero realmente, seguramente, a lenda urbana sexa algo que existe desde que hai antes de zonas ser urbanas. No, desde antes de ser urbana. Quero dicir, lenda rural tamén, sabes? Ten Bueno, a Santa Compaña non deixa de serlo. Claro, pero iso é folclore, outra cousa. As lendas cando son rurais simplemente se les chama lendas. Sí. Dá impresión. O de urbano ven desde que hai coches. Claro, penso que se chama lenda urbana precisamente a estas que a unha porque- que acaba de aparecer agora. Porque Destas son que da- só porque- te deixan andar a 30 Porque pola son ronda da lendas muralla. da cultura de masas e moi ligadas a cousas, ferramentas, obxectos da cultura de masas. E o mellor hai un personaxe A internet, da sobre actualidade todo. que está envolto e cousas así. A botarlle... Bueno, todos vimos o vídeo da mermelada, non? Sí, estaba a punto de decir botar eu mermelada vino, nunha cona, o sea, pero- supoño que vos tamén o vistes. Pero, por exemplo, para min hai un programa de televisión da época que che quiten que pensas que ligache e te despertes nunha bañeira con xeo e che falta un órgano vital. Foi horrible cando me pasou eso, tío. Bueno, vamos continuar porque está claro que lendas urbanas. Un día falamos de lendas urbanas tamén, pero Lendas hoxe- urbanas no cine era un programa. non estaba mal. Hoxe non é o día porque hoxe vamos falar dunha iba a decir dunha saga, pero casi unha saga é unha serie, porque ten máis episodios que moitas series, se me apuras. Vamos falar de Misión Imposible. Tanta. Xa sabedes, Ethan Hawke. No, Hawke é un Hunt. actor, é Ethan Hunt. Eu tamén sempre os confundo, o actor Ethan Hunt co personaxe de o do episodio pasado, o de antes de que amanezca. Antes de que amanezca, pero con Ethan Hunt. Imagínate, correndo por enriba do tren. Amanece que nos Hunt. Vale, perdón. Por favor. Estas pelis de Misión Imposible están protagonizadas por Tom Cruise, conocedelo porque é un señor que tiña a mesma Que che cara foi timbrar a porta no para que ano te oit- meteras nunha seta. no ano 80 que hoxe en día, un señor que literalmente non envellece, eu creo que porque se baña en sangre de virxes, ali nas reunións da ciencioloxía. Ui, pois que non veña pola nosa logo. Eu teño grandes cousas aquí apuntadas. Que a primeira dirixiu na Brian De Palma. A primeira edición de Brian De Palma, é verdad. Sabía iso. Misión Imposible é unha saga de espías, de espionaxe, moi pulp, está basada nunha serie dos anos 60 británica, creo. Sí. De momento ten 7 pelis para 8 ou 8 para 9, non me acordo porque a última, que se estrenou fai un ano e pico, Está dividida e claro, non sabemos a continuidade. é unha película que vai ter unha secuela propia porque a mítica película en dúas partes. Pero Misión Imposible, cando comezou sendo un produto bastante pechado, era unha adaptación desa serie que lle daba bastante volta, sin spoilers, Paco, daba unha volta a historia original e presentábanos un grupo de espías que, bueno, pasaba algo, digamos que Tom Cruise levaba o peso narrativo da historia, tiña un guión moi inteligente, tiña moitísimos golpes de efecto, pero ben levados. Sabes que a propia peli te spoilea, sabías eso? Bueno, pero ti non vas a spoilear. No, quero decir que volvín a ver Por nos favor, títulos de crédito iniciales. por favor. Non vou spoilear. Non spoilees a Los película, por títulos favor. de crédito iniciales que no todos recordamos a Mecha andando, van metendo fotogramas da película que vas a ver. Vale. Coa propia resolución da película. Vale, por favor, Sin decir non cal é. a spoilees. En algún sai unha pirola, como en el Club de la Lucha. Non salen pirolas, creo. Bueno, pois isto é unha historia de espionaxe que ten escenas super míticas, como cando se colan ali nun sitio para roubar algo e descolgase Tom Cruise desde o teito nun sitio así de máxima seguridade. Eso foi icónico, no seu Foi día, icónico, tiene Eso foi é- parodiado moitísimas hasta parodias. É moi Parodiado hasta máis parodiar. Despois ten outro concepto que a mí sempre me molou moitísimo de pequeno, que era o chicle explosivo. Sí, pero esta peli para min ten Ten moitos gadgets esta película. ten un tema importante. Claro, que por eso falamos hoxe dela, que é un dos gadgets fundamentais que utilizan os espías nesta película son máscaras, pero máscaras hiper te escanean la cara, la cara e fanche unha cara de ti. É unha máscara, o sea, basicamente eres outra persoa, colócala, e de feito aí pasas a o E hai un personaxe, chip para que tiñas a voz desa o persona. personaxe pasa a estar interpretado pola outra persoa e digamos supoñemos, vamos. O mellor digamos fan que máscaras. usa unhas Sí, máscaras sí. tan boas que eres indistinguible da persoa real e con esa cumplen parte das misións. Tamén a película, moitos dos golpes de efecto son
míticos golpes de efecto de pero non é quen pensabas porque sácase a Scooby-Doo máscara total. e é outra persoa, pero sigue sen ser quen pensabas porque hai Porque un tiña caso, outra máscara. sácase outra máscara e outra Que persoa. el debía de estar sudando debaixo de 5 máscaras o tipo. Misión Imposible leva estes Unha de plot granos. Pero máis difícil todavía o A terceiro to nivel de límite. máscaras é o de Daft Punk, sabes, o casco. No, Digamos pero que Misión Imposible é o cumio do concepto do plot twist. no, o que iba Non a cabe decir- máis plot twist nunha mesma O que película. iba a decir de Misión Imposible, que eu creo que o que destacaría da saga, é que mistura dous xéneros que nos molan. O espionaxe. Mistura o xénero de espionaxe co xénero de planificar un roubo. Sí, de Son of the Beach a en pero Sí. aí iba a ir co tema porque é certo que na primeira película collen un equipo bastante improvisado nun momento determinado, pero queda aí. Pero despois, a partir da secuela, que é Empezan a chamar aos que é unha película espantosa no sentido non portugués da palabra, chega a terceira e se empeza a ver como un equipo recorrente. De feito, unha cousa bonita da saga é que chega a ver un momento no que hai espías que son fixos. Ademais de Hunt, ten compañeros que están con el en todas as compañeros que pelis. promocionan, que empeza sendo un pringao de oficina e acaba sendo un axente, se presenta as oposicións da xente E entón pasa a ter aí un equipo- Sacou a na praza, feira de Gando, Silleda. de Silleda sacou praza de axente. Pasa a ter un equipo bastante consolidado, pero no que en todas as películas hai a coñeta das máscaras, que neste caso o que ocultan é o que che permiten é duplicar outra persoa, permiten entrar en sitios nos que non podrías entrar. Todas as películas fan muitísimo uso de gadgets. E de hackeo. Claro, porque eso hai que ter en conta outra cousa. Hai xente que pode dicir, "Buah, pero é como James Bond." Non é como James Bond. Unha, porque salvo de a feito, foi dúas, foi a competidora directa de James Bond cando James Bond estaba de capa caída. pero unha peli de bastante de equipo é un espionaxe de equipo, Sí. sobre todo a partir da terceira, porque na primeira Ethan Hunt leva moito peso, na segunda tamén, pero a partir da terceira Complementan os empezan a ser personaxes. historias sí, de equipo. Aí o que dicías ti pasaban a ser o Ocean's Eleven dos un pouco dos que lle espías. pasou a Todo Gas cando deixaron de ser películas de Pois carreiras. un pouco vai por aí, sí, é certo. Porque de feito, igual que pasa con A Todo Gas, que a xente moitas veces che di, se chegas de novo á saga A Todo Gas, moitas veces a xente che di que ignores as 4 primeiras e empeces pola quinta, non? E Certo. aquí eu creo que en Misión Imposible Pasa un pouco mesmo, Ninguén sí. che vai dicir No, ignora na primeira, porque a primeira é unha boísima. pasada. A primeira icónica, sí. Pero sí que é verdade que unha vez biches a primeira é como que, bueno, agora o guai empeza a partir de non sei que número é. Claro. Ignora a segunda e a terceira. Sí, empeza pola cuarta. A unha e pasa salta para a cuarta. Pero despois hai un detalle que tampouco ten que ver con James Bond, aparte de porque é un espionaxe de equipo, pola temática, porque James Bond cando entra en crise James Bond, cando acaba a Guerra Fría, porque ata que non chega Daniel Craig tarda moitos anos en reinventarse. E Misión Imposible entende moito mellor o mundo pós-Guerra Fría e xa desde a primeira película plantea un mundo onde as amenazas son como na segunda biolóxicas, como na primeira informáticas. No, eu creo que Na tamén primeira é unha perda de datos, na segunda é un virus, e xa a partir da terceira todos son sempre ameazas moi contemporáneas. Non cae como son ameazas do mercado internacional. Sí, pero non cae como James Bond en plan, pois aquí non hai un malo maloso Claro, con un ollo torto. O problema desto é que este general que era da Unión Soviética ahora creouse unha illa privada ten tiburóns. Non vai por aí Misión Imposible. Por exemplo, na última película o malo é unha IA. O malo non existe de verdade. Sí, sí. Desde o primeiro momento contanche que houve unha fuga de seguridade e unha IA está libre e está liando a pardísima por todo o mundo. E que sabe o que vas a facer en todo momento porque é como a super IA. Claro, e pode prever estes movimentos. Hostia, pero isto é la era de Ultron, non? Sí, no, e además hai un momento no que as inteligencias se xuntan e di, temos que volver ao analóxico. Mira, o que nos quedaba analóxico é esta sala de aquí que se usaba para predecir o tempo. E é o que temos para loitar contra ChatGPT. A ver que pasa. Básicamente. Te imaginando se isto pasara na vida real de temos que volver ao analóxico, o meu pai. Sí. Sabía que este día ia chegar. Sacando a agenda de, bueno, vamos a ter que sacar a xente jubilada que veña aquí a axudarnos. Mira como iba isto da máquina de escribir. Onde se enchufa? Sacando a xenda en papel aí de toda a vida. Pombas mensaxeiras. Os calendarios con mulleres desnudas dos Tráeme a guía de teléfono que vou facer unha chamada. Bueno, pois eu creo que as dúas características que ten esta saga, eu creo que por eso se fixo tan popular, é eso, repartos corais, ademais suele, aparte de Tom Cruise, moitas veces tiran así tamén de xente bastante famosa. Está o tío o inglés cómico de... Sí, que tamén sale nas novas Star Trek, non me acordo como se chama.
Joder, o tío de Zombies Party. Sí, de Shaun of the Dead. Zombies Party... Simon Pegg. Zombies Party, ollo que unha traducción a España en inglés. Non entremos aí, Pero un día deberíamos falar da triloxía do Corneto, pero non vai ser hoxe. Vale. Sí, Simon Pegg. E despois ese concepto de que, aínda que vende unha serie dos anos 60, adaptouse aos novos tempos moito mellor e foi, dese sentido, moi anterior a James Bond, a idea de facer cales son, perdón, as amenazas para o espionaxe, para o modo de vida occidental do mundo moderno, digamos. E soupo facer guiños a serie original, porque hai en moitas das pelis o momento de simulamos con un plató de serie ou de cine a situación que a persona que secuestramos cree que está nunha posición de poder e entón escápase a información que nós necesitamos para evitar ese momento, en plan, non me acordo en que número era, pero hai nun momento dado que teñen a unha persoa nunha cama en plan, buah, instalaron non sei cantas bombas nucleares, isto está feito mierda, o teu grupo gañou, que lástima que non saibamos quen é o malo maloso. Pois o malo maloso é tal persona, gracias, e ves que desfan o... Vou dicir unha cousa de segunda que é unha merda, o sea, a segunda é a menos recomendable de todas. Pero se vos queréis botar unhas putas risas cunha película mal feita por John Woo, un tío que ten, joder, que veu como... Hit and miss, John Woo. Claro, pero tiene momentos ese hombre. Joder, pero ten o seu pasado. Se apellida quién, entonces quero decir, a ver. Filma esta soberana mierda de que solamente rescato dúas cousas. Aparte dunha confusión entre a Semana Santa e as fallas moi lol, porque parte da peli en España. Queman a los santos para hacerles... Con todos os problemas asociados a Hollywood en España, que sempre xa sabemos como van. E a outra é que é unha película na que demostran que dun taconazo podes elevar unha pistola hasta a altura da túa man. Sí, bueno, e que no ano 2002 ríamonos do concepto de é que un virus pode poñer a humanidade en risco e ter a todo o mundo confinado e ser un problemón. Sí, vai vir aquí un cazarro a jodernos a todos. É que eu comentar outra cousa. Esta película, a dúas vina, a unha non, era moi rapaz, pero a dúas é do ano 2000, a primeira é do 96, creo, e fun ao cine vela. E vina doblada, claro, porque o cine ainda hoxe casi todas as pelis botanse, as sesións habituais son dobradas. Foi a primeira película que eu recorde na que vin o famoso acento ruso das adolescentes españolas. Ya. Porque, claro, a principio da película é un personaxe ruso bastante pero importante. ¿En qué momento de la historia se inventó este acento? Es en plan, Dimitri, tenemos que llevar el Quimerra y el Benelofonte, Dimitri. E era como... Eu digo unha cousa, porque eu estive vendo pelis antigas de espías e non imitaban esa mierda. É unha cousa como moi contemporánea, moi dos 90. Eu vou romper unha lanza. As pelis vellas de James Bond, nadie pon esa merda de acento. Eu vou romper unha lanza a favor disto. Nunca ou moi poucas veces falei con rusos en español, pero sí que teño falado con rusos en inglés e falan así. Eu vou a romper unha lanza e os únicos rusos que falan así son os rusos de Lugo que dicen mucho Monte Verde e este meme quedouse vello, pero... Quiero verle la cara a ese hombre, Vladislav. Estamos aquí delante de la casa de su madre. Por favor, buscad en YouTube falsos rusos. Falsos rusos de Lugo. Foi hai un par de anos os tíos que querían cobrar unha débeda e mandaronlle un vídeo ao tipo que le querían cobrar finxindo que eran uns rusos que iban a unha paliza. Indo por unha pista de Lugo, sabes, camiño da casa da nai do que lle debía cartos. E hablando castellano con acento ruso, Vladislav. E chamábase Vladislav. Vladislav, baby, don't hurt me no more. Sí, bueno. Somos así de vellos que os nosos guiños a rusos son uns tipos de Lugo intentando cobrar unha deuda. Bueno, vamos a aproveitar que estamos na llama falando de Tom Cruise para saltar de cruz a cruz. En que momento deixamos de chamarlle Tom Cruise? A Tom Cruise. Porque estaba con Penélope Cruz, ¿no? Joder. No, eu só quería comentar unha cousa de Misión Imposible 2, que é que todo o que contaches, pero non acaba aí o desastre, porque a banda sonora de que como un sello icónica, de identidade, unha cousa moi icónica que todo o mundo recordaba e tarareaba, cousas así. Ocorreuselles que cal é o grupo de música de moda aquí principios dos 2000, Limp Bizkit, pois que afagan eles. Limp Bizkit ten
unha versión da... É certo, sí que me acordo. Da banda sonora de Misión Imposible horrenda, tío. O único link que conozco é o Linkin Park. O sea, Pois son no mesmo plan. Bueno, vou dicir unha cousa antes de sair dela boa de Misión Imposible 2. A mí ensinoume unha cousa moi importante. Cando vas de vacacións, apagas o teléfono e non lle contestas ao xefe. Porque o xefe dille, por favor, Ethan, si se marche de vacaciones, infórmenos de onde está, tal. E dille Ethan, si informara, ya non serían vacaciones. E cárgase o comunicador. Sí, pero todo o lío desa película é porque o tipo se foi de vacacións e mandaron a outro xente que dixo, eu saco máis cartos roubando isto. Porque se fora Ethan Hawke a misión, atoparía a un investigador que lle diría, mira, toma un virus. E Ethan Hawke diría, gracias, bueno, xa se acabou. Pero Paco, hai un tema. A empresa non pode culpabilizarte a ti porque alguén faga mal o teu traballo cando estás en vacacións. A ver, eu creo que se tes un posto de responsabilidade como ser o mellor axente infiltrado de Inglaterra, que non creo que en Inglaterra este moi ben de dereitos laborais agora, ao mellor... Creo que estadounidense. Ao mellor, no. Si... Inglaterra ¿Sí? James ¿No? Bond. Sí, Ethan Hunt americano. Sí, é americano. Bueno, peor mo pos, non creo que en Estados Unidos crean moito no concepto de vacacións. Bueno, pero eu estou aquí un pouco de acordo con Fuco porque hai moitas pelis que precisamente comenzan por xente que traballa de máis. Non estou pensando en Clerks, que o protagonista nin sequera era o seu día libre, nin sequera tiña que estar na tenda cando lle pasa toda a movida. É verdade, aquí estamos moi a tope co cine con conciencia de clase. Si estás de vacacións, estás de vacacións. Ethan Hunt apaga o teléfono, ti tamén. Coño, pero a ver, Ethan Hawke eu creo que é unha especie de picoleto americano e pagarán as guardias, non? Eu creo que transportar un virus entra dentro das túas guardias. Él está escalando unha Si montaña en Australia, as vacacións, si chamou a recursos humanos. Digo eu. Ella aprobaron as vacacións, puxo as no Excel, no que se piden os días, pois... Por certo, a escena de escalada del principio de Misión Imposible 2 é real, o sea, o puto Tom Cruise puxo a escalar un penedo, imagínate que palma, que Pero morte no, máis idiota. a ver, pero tamén che digo, é real, pero o tipo está aí escalando tan pancho, non se oi helicóptero ningún, o tío está tranquilo hasta que chega arriba e aparece o helicóptero. E digo, a ver, ao mellor un ruidito antes de que chegues arriba para darlle verosimilitud. Estaba muteado para que non se escoitaran os peidos. Sí. Perdón. Home, a ver, a esas alturas algún sí que che se escapa. Ahora que xa falamos de caca, seguimos falando de Tom Cruise. Por favor, Fer, coméntanos a túa peli. Pois sí, eu vou falar de... Non de caca exactamente, pero sí de porcallada. Porque vamos a falar de Ice White Shot. Ice White Shot, que é unha peli que me mola moito, dun director que, home, sí que é verdade que é Stanley Kubrick, sí que é verdade que un pouco director de rapaz adolescente que descubre o cine, non? É un pouquiño o mellor un director nese plan. Depende que tipo de cine descubras. Pero a min... Bueno, esta película vale por dous tipos de cine. Pero a min é un director que a verdade encontro moi interesante e me mola moito. E ademais esta peli ten un pouco de mística por ser a última peli de Stanley Kubrick e ademais que se estrea póstumamente, non? É como o graffiti de el monstruo de porque escribió se estaba muriendo, pues aquí pero con Ice White Shot. Esta película de non sei que é isto. Los caballeros de la mesa cuadrada, joder, vale. entran, Non me acordaba de eso, tío. Cando entran e ven un graffiti con sangre de el monstruo de ¿por qué de se estaría muriendo? Non sei que. Teñen esta, perdón. Vale. Pero esta película estaba moi esperada por varias cousas. Primeiro, porque era a última peli de Stanley Kubrick. Segundo, porque protagonizaban o matrimonio de moda da época, non? Que eran Nicole Kidman e Tom Cruise. Que tamén... que eran a Brangelina da época. E Brangelina, digo porque nós estamos moi vellos, eran o Zendaya e o de Tom Holland tal da época. moi ben feita esa cadea de... Sí. É que xa somos moi vellos, xa recordamos moitas parexas míticas. Sí. Sí, porque aquí algún dices de Zendaya, pensa en Isabel Zendaya, que si hospital. Zendal. Perdón. Bueno, a película trata de Les dous, de Nicole Kidman e Tom Cruise, que son un matrimonio que está en crisis. Un matrimonio da alta sociedade neoyorquina. Na alta sociedade, pero non da top, digamos. Son xente de pasta. Clase media neoyorquina. Ele é un reputado médico, gaña ben e móvese en circuitos de pasta, pero non é desta
clase social de pasta xeneracional, digamos. O sea, a pasta dáballe para ir ao Burning Man a morrer afogado en lama ou non? O Burning Man, é tan caro ir ao Burning Man, non? É moi caro ir ao Burning Non Man. tiña nin idea. Eu sempre vi como unha especie de ortigueira americano. Ortigueira americano, pero dos americanos que teñen pasta. Ortigueira podía ser caro, depende. Sí, claro. Depende como te metas en Ortigueira. Perdón. Sí. Bueno, comento isto porque él sí que ten un pouco de intención de medrar, él sí que ten un pouco de intención de relacionarse con xente máis adiñeirada, xente con máis prestixio social na societé neoyorquina, non? Total que neste coñecer nova xente e tal, o matrimonio deles dous está un pouco en crise e ao mesmo tempo pois coñecen outras persoas que lle dan pé a ter aventuras fora do matrimonio. E isto fai que, concretamente, o personaxe de Tom Cruise descubra unha sociedade secreta. Entra polo que se chama normalmente un furado de coello, non? Un pouco en referencia a Alicia no País das Maravillas. Vaise entrando en contacto cunha sociedade secreta de xente de alta sociedade estadounidense para facer orxías anónimas. Que digo eu que se eran unha... A ver, se son de alta sociedade e tal, tampouco era tan secreto, porque eran eles, non eran ser tantos. Non eran sectarios. Era pues, un grupo de amigos ricos, pero sí, bueno, sociedade secreta de amigos ricos. Entón, unha sociedade secreta na que el en todo momento é un intruso. Sociedade secreta de amigos ricos para foder. Hai que dicir que Tom Cruise un pouco entra por foder un pouco, por descubrir se a súa muller está fodendo. Son un pouco... Ven de pisero. Mira, pedistes unhas pizzas. Vexo vos cansos. Esta peli para moita xente é decepcionante. Incluso eu, que son fan, recoñezo que non está entre o mellor de Stanley Kubrick. Pero por que a escollemos para as máscaras? Eso, moi ben visto. Por que escollemos para as máscaras? Vos, a día de hoxe, que penso que é a máxima consecución desta peli, non? O máximo valor. Vos se agora mesmo pensades nunha sociedade secreta, en que pensades? Pois o mellor pensades en túnicas, en militantes dos bloques, en xente que vai enmascarada para facer rituais. Ou do PSOE que non se sabe quen son. Esa visión das sociedades secretas ven desta peli. Eu creo que todo o mundo que quixo meter sociedades secretas en películas despois de Eyes Wide Shut fixo a sociedade secreta de Eyes Wide Shut. E de feito, parte da mística desta peli é a morte repentina de Stanley Kubrick. Moita xente lle achaca a venganza de sociedade secreta. Sabía do que estaba a falar, de que él formaría parte dunha destas sociedades secretas. Él estaba morrendo e dixo, pois agora todo o mundo vai saber que fodemos en secreto. Estaba expoñendo, non, estas sociedades. E si, nesta sociedade secreta na que se cola neste caso Tom Cruise, levan un pouco este estilo veneciano, non? De túnicas con capucha e con esas máscaras inexpresivas e tan recargadas, tan decoradas, que de feito nin sequera quitan no momento de poñerse o tema, porque hai escenas de sexo que non é pornografía, pero é sexo moi explícito, que na que vos ves con toda a parafernalia das máscaras e incluso algúns con cousas de plumas, tocados de plumas e cousas así. Moi estético, a verdade. É un fetiche, entendo. Sí, é un fetiche porque cómodo non debe ser foder con eso posto. Non, desde logo que non. Mas eu son de respiración forte, non? Sí, no, eu estaría vendo como caen a sobrar información. Como caen gotas da transpiración. No, se en carnaval non podo levar unha careta porque non dou respirado, imagínome fodendo con careta. Riba a ti que se che empañan as gafas, non? Este coño espera que saco aquí o flis que me dou da óptica. Vos ide facendo, que eu non estou vendo un carallo. Para min sería unha sociedade secreta porque seguiría sin ver quen está. Eu teño que dicir que esta película, máis alá de que sí que é certo que estéticamente crea un concepto, un arquetipo, é unha cousa que lle achaco, sin parecerme mala, é que me parece das pelis que vin de Kubrick a que menos toque persoal ten. Todas as pelis de Kubrick son como moi persoal. 2001 Odisea do Espazo ten esas transicións eternas de naves contra o fondo estelar, música clásica, etcétera. E a Naranja Mecánica ten
unha posta en escena e un mundo propio super definido. A chaqueta metálica ten tamén, ainda que sean dúas películas distintas, ten como dous mundos tamén moi concretos, moi definidos. O Resplandor, e esta vexo como máis aleatoria, como que é de Kubrick, é unha boa peli, pero podía non ser de Kubrick e seguir sendo unha boa Esta peli. se me vindo á cabeza. Vos credes? Porque Kubrick tiña unha fama de maltratar os actores bastante, de ser machacoso cos actores, de facerlle repetir e tal. Vos credes que os propios actores fodedores quedaron a tocarallo de foder porque estaba Kubrick? Veña, hai que repetir esta escena de foder que non me gustou. Veña, volve de foder. Ala, a foder outra vez. Hostia, logo foi o mellor día dos stunts. Se estaban aí, hostia. Sí, ti imagínate, en plan, bueno, era esto ou estar sudando un gladiator aí. Fóisenos de presuposto, en condóns. E logo os tíos fardando de quería unha quinta toma e fixen unha quinta toma aí, un pouco de gastando 5 tomas sen sacar. Gastando en carretillas para levar os collóns de volta a casa. Quedaronlle, como decía un vello que coñecía eu, quedaronlle os collóns como o fol dunha gaita bella. So Stanley Kubrick, ademais, sempre se me acorda un dato super random na carreira, nunha presentación dunha materia, algo tiña que ver con historia do Non me digas que che deu clase tiña que ver con Stanley Kubrick. a non ser que fora a través dunha man que invoca espíritus, non. Ou dunha radio Só che deu clase xente famosa, Fuco. Pero facendo unha presentación, acordo que o profesor se enfadaba moitísimo porque o grupo que presentou fixeron un traballo sobre Stanley Kubrick e en vez de dicir que era un melómano, dixeran que era un megalómano. E entón o tipo fora como, pero como un megalómano, será un melómano que lle gusta a música. Eu solo teño que decir desta película que a confundía abertamente con outro truño que é Mulholland Drive. No, a vi, por estética e Dios, Mulholland perdón, teño ataques de catalepsia, sonolepsia, narcolepsia. Mulholland Drive, mira, xa que comentades, podo dicirvos como resumí un amigo meu Mulholland Drive? É irresumible, pero un amigo meu chegou e dixo, "Buah, tendes que ver un peliculón que me gustou moitísimo, Mulholland Drive", nos. E de que vai? E di, é moi difícil de resumir, é como moitas historias que se entrelazan e de repente hai uns vellos nun coche que fan e se acabou a película. No, moi bien, que ganas de vela, Uns vellos que fan de hámster dentro dun coche. Eso todo o que sería Mulholland Drive. Pero perdón, volvendo a desbaixar sobre o que comentabas da música, a música tamén é ultra sinxela, de feito penso que a fai o propio Stanley Kubrick, e funciona increíble, porque ten un piano, unha canción super lenta de 3 notas machaconas, que cando vai o tipo pola mansión na que está sendo a orxía sociedade secreta e tal, che dá un mal rollo, tío, increíble. Porque outra cousa que quería comentar, a pesar do sexo explícito, é unha peli moi pouco erótica, diría eu. Non sei se de xeito buscado ou que Kubrick non sabía... Para que fora burda, queres decir? Non tanto burda como que o que che dá é mal rollo. Non che erotiza, non dis, que hot. Porque ten unha iluminación moi tenebrosa. Incluso nese tipo de escenas, en vez de ser un rollo así suxerente, é tenebroso. Parece que vai aparecer un fantasma. A ver, que estarán podendo haber a pouca luz, joder. E o tema de que leven máscaras fai que o sexo sexa un acto moi mecánico, despersonalizado. Non lles ves que estén desfrutando, non lles ves que só lle ves o movemento, non? É unha cousa que lle quita moito erotismo. Tampouco son unhas máscaras que ti digas que pasen á historia do cine ou que pasen á historia de ser unhas máscaras icónicas, non? Quero dicir, tamén son despersonalizadas de todo. Eu creo que, a ver, Fuco, que pasou? Que me está pasando hoxe este cabrón? Está pensando en Ghostface e de repente está pensando pues nun fodedor. Ghostface fodendo. Ghostface fodendo. Como sería unha orxía de fans da Guerra das Galaxias. Todos con Darth Vader e Imperio contraataca. Eso sí que sería chungo, facéndolle bullying a un que ven coa máscara do tipo das pelis novas. En plan, tú fora de aquí. Fuera, Kylo Ren. Venga, que pase el Jar Jar Binks, que vamos a hacer BDSM. O que dis das máscaras, penso que é certo, pero penso que son icónicas como conxunto.
pero non Como masa. pero non unha máscara en concreto. Como masa, Sí. como masa poboación. A mí, pois eso, na despersonalización Pero son máscaras rollo veneciana, non? Das que che tapan, Sí, deixan pero- a boca vista, tapan No, isto. non todas deixan No. a boca vista, algunhas tamén a tapan, algunhas teñen o non me sona que ninguna teña o pico mítico de máscara veneciana. Sí, porque lle podían dar outro uso. Claro, sí, eso aí iba a ser complicado, non? Pa cando chega a hora da merenda. Bueno, isto é o que teño que dicir de Ice White Shot. A mí personalmente parece unha peli interesante que recomendaría. Sí, non é unha mala peli, eu solamente digo eso, que me parece pouco kubrickiana. Por menos cando a vin, que a vin fai loto de anos. A Igual ver, se vexo estaba agora- morrendo sin ganas. Sí, Perdón. pero mira, eu estou moi liado, teño A que cantos morrer. mortos lle faltamos ao respecto Hai neste xente- capítulo? Te quero dicir unha cousa, hai xente que dixo que hai xente que odia esta peli e que dixo que estaba morrendo e quería ver tías en pelotas. O Kubrick, que parece un análise espectacular. Pero bueno, xa está. Seguinte peli, por favor. Bueno, imos seguir falando de máscaras, como non, falando tamén de máscaras así bastante clásicas. E tamén falando non tanto de erotismo, pero sí da paixón e as máscaras. Porque vamos falar un pouco de amor enfermizo agora. E imos falar Amor enfermizo. Imos falar dunha peli que ten que é a última dunha serie moi longa de versións que están basadas nunha novela que se chama douche uns minutos para que te recompongas. É que claro, Ay, espera, caca. É que me empecé a rir porque empezou a cantar e acordeime do final do episodio anterior de Titanic 2. De Titanic 2. Se non viste do seu episodio anterior, o mellor foi por A eso, ver. porque nos viu tanta xente. Eu pregúntome seriamente se non haberá xente preguntándose se este programa tamén non lo guionizou unha IA, porque a verdad. Bueno, dalle, por favor, de que vai? Bueno, a tua vamos película? falar de O Fantasma da Ópera. Wow. Xa sabedes, o Fantasma da Ópera é ese señor que vai así moi elegante e non leva unha máscara inteira, leva un cacho de máscara tapándolle unha parte da cara. Se viste dos Simpson, porque Perdón, só están é ao vellos revés. como a nós, Este. é cando se casaba Lisa Simpson e salía Martin que morrera nun incendio, pero non morrera nun incendio tocando o órgano. E agora acabasme de recordar que este inicio de fixe de Fantasma da Ópera é o de Fry en Futurama cando chega o futuro e lle din "Bienvenido al mundo del futuro". É verdad. Bueno, pois próximo programa "Bienvenidos a Caixa Negra Nostromo". Vamos continuar co Fantasma da Ópera. Pero de que vai o Fantasma da Ópera? O Fantasma da Ópera, alégrame moito que me fagas esa pregunta, estimado Paco, porque o Fantasma da Ópera vai dun fantasma na ópera. Xa sei que o título parece Siguiente outra película. pero no. El fantasma de la ópera está un dos stunts de Ice White Shot na ópera dicindo, "Buah, 5 sin sacar". El fantasma de la ópera. Bueno, o Fantasma da Ópera está basada nunha novela de Gastón non sei que. Gastón. Que tan bello es Gastón. Ese, sí, es Gastón Leroux. ¿Qué novelas escribes, Gastón? Publicada en forma de... Premio Planeta, Gastón. ¡Qué buena Eres un adaptación! escritor impresionante. Vaya escritor es Eres Gastón. Hasta una docena de libros escribió. Menos mal que agora que a mesa podo baixarnos o volumen. Porque ¡Ay, Gastón! Caixa Negra e nos tromos musical. é musical. Hostia, podemos intentar facer un capítulo cantando sol. Bueno, é que hoxe vamos falar de musical porque a peli que vin é un musical. O Fantasma da Ópera é unha novela de 1910 de Gastón Leroux, desta de folletinesca, que vai dunha soprano dunha ópera moi famosa de París que está... Pero estaría escrita en rima. No, é No. unha novela normal. Novela Eu normal. Non acabei, pero empecé no outro día e feito para ver se me dá sí? tempo a ler antes de chegar aquí, pero non, pero unha novela Mentres viñas no metro. folletinesca 100% normal. E vai desto dunha cantante de ópera que é a obsesión dun señor que vive nunha ópera que vai vestido de fantasma, que é unha figura medio lexendaria, que todo o mundo sabe que está aí, que o teme, pero que é como unha parte máis do atrezo, digamos, Viña co piso. e que chamanlle fantasma porque vai enmascarado. Non sei se na novela tamén é así, na película é porque é medio deforme. Se leva un cacho de máscara porque ese cacho de cara que lle tapa teno deforme de nacemento, non é. Eu pensei que era un Eu pensei incendio, que era un ou algo, incendio Pero e eu tal. tamén sí, pensaba que sería... Se carga por na mor novela do- sí, non o sei. Pero na película naceu é unha persoa que O naceu sea, é así. o jorobrado de Notre Dame, pero dun teatro. Pero quitando que a maior parte da súa cara é normal, só ten rara, digamos, unha parte. Bueno, este está obsesionado con esta cantante
e todo o drama chega no momento no que a cantante é pretendida por un vizconde, por un conde, por un señor Un bien tipo con pasta. que vive en París, ten moitos cartos e dedica a ir á Amancio ópera. O sea, Ortega. de profesión, administrador do negocio das súas familias, imagínate. Amancio Ortega vai á ópera e un No, fantasma... peor, sería máis ben a neta de Amancio Ortega ou algo así. Xestión do patrimonio. Ben, pois toda a historia ven a partir de aí, no momento en que esta fantasma, este señor que vive oculto dentro ten un habitáculo dentro das alcantarillas conectadas coa ópera. Buah, é empeza a Tortuga Ninja... Tal cual, é un pouco ese rollo. Empezase a obsesionar con ela. Eso que che ia preguntar, que porque dixeches París, eu sempre de algún xeito pensei que isto estaría ambientado en Venecia. No, porque no, teño no. esa imaxe como dunha góndola, como por uns canais subterráneos. Porque van polos canales do alcantarillado. O sea, son que as onde Tortugas vive Ninja. el. E esta novela que é de 1910 adaptouse moitas veces. Adaptouse ao cine en 1925, 43, Competía con la máscara... 62. Con la máscara de hierro. E no 76 e no 86 non foi no cine. Foron musicais, tipo Broadway, así. Ah, moi guai. E eso lévanos a versión da que vamos falar hoxe de 2004, porque esta Que é unha de adaptación 2004 dun dos musicais. É unha adaptación, pásalle como a peli de Drácula do ano 79. Non é unha adaptación da novela, sino que é unha adaptación dun musical basado nunha novela. Oh. E iso, o meu ver, no caso desta de... Como La Llamada, a esa película das monxas española que é a adaptación dun musical. Nesta de 2000... Que digo eu, por que de repente as monxas cantan? Non, porque é un musical. Nesta de Fantasma da Ópera de 2004, para min pésalle o tema de ser unha adaptación do musical, porque é un musical demasiado musical. E voume explicar. Non me digas, Paco... Eu estou afeito a que nos musicais haxa partes faladas tamén, pero nesta aquí película nada, nin pa Dios. Nesta película hai un par de escenas faladas, pero é todo cantado. Eu, na miña cabeza, fixen unha comparativa. Isto sería como se Die Hard fose unha película na que John McClane non fala, só dispara. Entón, chegase a Nakatomi, sacase a pistola e empezase a matar peña. É ese rollo, pero isto levado ao musical. É dicir, é todo o tempo... Pero que nos propios musicales hai momentos nos que non cantan e falan para descansar. Claro, e nesta película hai escenas faladas, pero son moi poucas. O sea, a película dura 2 horas e media e a mitad é porque o que se podía resolver nun diálogo de 30 segundos resolves en coreografías cantadas de 40 minutos. Imagíname un rollo de, bueno, sabes o que che digo? Pois ahora vou cantar outra vez... Pero o interesante desta película, por exemplo, é o reparto, porque o Fantasma da Ópera ¿Sí? é Gerard Butler, Leónidas, pero antes de falar 300, antes de facer 300. O sea, que estás pensando que van a repartir hostias e reparten cancións. Claro, é que isto é moi interesante porque nesa época el non era un actor de acción. No. Claro, despois fixo todas estas tipo Olympus Has Fallen e tal, fixo moitas películas de acción, pero empezando... Os de Guy Ritchie tamén, non? Ou esos son anteriores... Pues rock and roll. No, rock and roll creo que é posterior, sí. E na época na que fixo esta peli, eu creo que pódome equivocar, pero creo que non estaba encasillado como un actor de acción. Fai un papel, a verdade é que non sei se os actores cantan as súas escenas todo o tempo. O sea, non sei se as voces son as originais. Se é dele, a verdade é que o fai bastante guai, quero dicir, é un papel que o fai ben, que me chama atención, en plan, bueno, pois é unha prova de que Gerald Butler pode facer máis papéis que o señor Machacas Duro. De feito, este papel é de unha gran fragilidade, porque ainda que sexa un señor medio maquiavélico, un pouco maligno, que se obsesiona por esta chica e tal, a veces é unha criatura rota que realmente é un tipo monstro de Frankenstein. O problema do monstro de Frankenstein é que os monstros son o resto con el. E ele é un pouco o resultado deso. A película en sí non me gustou demasiado. Vou explicar por qué. Unha, porque cantan demasiado. Xa vos digo que, joder, unha cosa é ser un musical, outra cosa pasarse 4 pueblos. E a outra é porque isto pode ser un prexuizo meu, pero o director desta película era o Descanse en paz, que me enterei outro día que morrera preparando este podcast. Cantos mortos levamos? Joel Schumacher. Morreu? Si, fai 4 anos xa. O señor dos pezóns de... E esta película para que non sepa, é o creador de Batman con pezóns. Todos os tics das 2 pelis que fixo de Batman están nesta peli. Orzamentos da hostia, pero que parece unha representación teatral. teatral. Tamén te digo que me creo que Joel Schumacher sea moi bon director de musicais. Cartón pedra a punta pala, tamén é porque é nunha ópera. E toda esa impresión de que manexa unha cantidade obscena de cartos en un segundo metelos, pero que é incapaz de facer algo que non parece un telefilme. Tamén che digo que os americanos son moi de, aínda que nos parezca que non, de musicais. O sea, de facer os musicais e tirar
unhas tempadas con musicais, pero que non chega a ser película, simplemente poñer actores famosos cantando. Sí que é certo. O caso desta peli adolece un pouco deses problemas que eu creo que eran un pouco crónicos do vodevil. É certo que Schumacher fixo pelis que están moi guapas, como Un día de furia. É dicir, non é que todo o que fixera sexa unha merda. Para min esta parece moi encaixada na línea Batman. Hai críticas nesta peli nas que a xente di que para que o redime das pelis de Batman, que isto sí que é unha aportación ao cine. A ver, é mellor que as pelis de Batman. Eu non digo que eu non son o target desta peli, tampouco a puiden valorar ben, pero sigue tendo os tics malos para min do peor Schumacher. Sigue perdendo. Non é unha redención. Ten un par de detalles bonitos na posta en escena, como por exemplo, cando fan flashbacks, son moi teatrais porque só aparecen os personaxes e o fondo completamente oscuro, como se estiveran nun teatro, porque acórdome fai moitos anos e aparecen os personaxes así. E tamén que a película en sí é un flashback, porque a película é en 1870, pero comeza en 1920, por aí. Entón, a parte do presente está filmada como se fora unha película dos anos 20. Está en falta un King Kong polo medio para... Está en branco e negro, ten unha textura moi cinematográfica de antes, a iluminación tamén é moi... Eso parece moi original. Pero despois, por desgracia, pérdese. Por desgracia tuven que ver a inteira, non? 2 horas e media, por riba custoume moito atopala porque solamente había para tiñas que te suscribir a un servicio para vela, o de Movistar ou o de destes que está relacionado con Movistar. Silent Hill. Pasei e tiven que buscar outra maneira e Mega non me deixou descargala de vez, entón tiven que buscala como de 4 vídeos distintos, bueno, unha locura. E dende a Caixa Negra do Nostromo non estamos a favor da piratería. Nunca, sempre conseguidas sempre buscamos as opcións legalmente legais e despois nos vamos ás piratas. Eu estou a favor do, bueno, como xa dixen noutros capítulos, do pirateo analóxico, é dicir, de chegar a unha grande superficie e roubar o Blu-ray. Eso é horror. Pero hai un detalle que o tema da máscara, claro, porque incluímos ainda hai fotos de Fer nas termas. Porque incluímos este episodio, porque o fantasma da ópera leva unha máscara que lle tapa unha parte do rostro. Eu dicía vos antes que para min é importante o feito de que só tape unha parte, porque mentras que nas outras películas que falamos de como a máscara expuña o teu interior ou como ocultaba a túa auténtica identidade, no caso do fantasma de ópera a máscara actúa para representar a un ser dual. Por unha parte é o seductor, é unha persoa que incluso é músico e compoñedor, ensina a cantar a protagonista, que ten unha parte, digamos, culturalmente moi avanzada e na que é capaz incluso de enamorala, de facer que ela se interese por él, e a vez ten a parte da máscara que oculta a súa monstruosidade, que oculta un gran defecto do seu rostro que o deshumaniza. É como dos caras. Claro, exactamente, é ese rollo, o levar dúas, o a ver, no mesmo rostro, convivir dúas faccións tan distintas, a da máscara que tapa unha monstruosidade e a do home normal, incluso tendendo a galán. Para min a máscara aquí o que fai non é que te oculte e saia o teu auténtico interior ou que oculte o teu auténtico interior, é que o disocia, é que se mostran a vez as súas dúas personalidades, non é que unha se oculte e apareza a outra, que están as dúas a vez. Estáseme ocurrindo unha peli que sería brutal, que sería gravar toda unha película cos actores sempre de perfil. Non sabes o que hai do outro lado. Estilo egipcio. Sí, así, mirando solo dun lado. A ver, nunca sabrás o que había do outro lado. E en vez de chamarse la Xinua, chamase la Coñazo, non? Perdón. Entendo que non recomendas exactamente esta peli, non? No, a ver, non me atrevo a non recomendala porque eu recoñezo que o problema son eu cos musicais. Pero se che gustan os musicais, sí, se che gustan os musicais, se che gustan os musicais, porque esta vai che gustar. Mírate Rocky Horror Picture Show. Este musical 100%, é un musical feito con piloto automático de musicais. De musicais. ChatGPT musical. E tamén te quero comentar que o galán da película, o señor que quere enamorar a cantante e que non é o fantasma da ópera, creo que se chama Patrick Wilson, o nome non vos dirá moito. Nesta película fai de galán, melenas e tal, pero é un tipo que solamente asocias ao terror porque é o prota de Insidious e o que fai de Warren en Expediente Warren. É dicir, é un señor que a min fixo moi raro velo de gañán, velo de galán dun papel 20 anos antes, porque en plan, eu vexo a túa cara en pantalla e teño medo, sei que a serie B de terror. No, a serie B ao contrario, que eu creo que Expediente Warren e Insidious, bueno, Insidious depende do momento da peli que falemos, pero que son terror, joder, moi solvente. O ton desta peli da Fantasma da Ópera é
ten algo de terror ou non? Cero. non? É un drama amor. Parecese moito máis Que non che gusten os musicales, entonces sales aterrado. Parecese moito máis a Bela e a Besta. É un pouquiño ese rollo. Conste que unha Bela e Besta de Disney hai un momento que me dá moitísimo cague, que é cando está o pai dentro do castelo. Sí. E mira para un lado, non ve nada, e mira para o outro, está a Besta. Eu aí de pequeno cagame pola pata abaixo. Sí, eso cojona bastante, esa parte. Bueno, alguén quere comentar alguna cousa máis da Fantasma da Ópera ou facemos outro pequeno break? No, por facemos, só quero darche as grazas porque eu é un personaxe que é como super mítico e tiña desubicadísimo, non sabía cal era a obra original na que saía, nin sequera Eu pensaba que era un libro de pesadillas de R.R. Stein. eu pensaba que era unha obra, que era un musical antigo ou unha obra de teatro antiga Eu non pensaba, a verdade. Solo penso no Imperio Romano. bueno, no Imperio Rumano. Sempre Descansamos, non? Que parece que Imperio temos Romano. as neuronas Sí, ardendo. sí, eu creo que estamos baixo mínimos a estas alturas. Chavales, desconectamos un segundo. Bueno, que tal, rapazada? Estamos de volta aquí no noso Caixa Negra nos promo Máscaras no cine. Creo que agora temos unha vamos falar dunha serie de películas que vos van punzar como un coitelo afiado, verdad que sí, amigo Paco? Bueno, vamos a falar do slasher como algo genérico e como que te maten dá medo, pero vamos a poñer unha cámara, vamos a poñer unha máscara a quen te mate para que dé aínda máis medo. Pero se te matan recén fodido, bueno, aínda nin tan mal. Ou recén drogado, ou calquera, saltase calquera desas normas. O sea, ou se te divertiches e te matan, bueno, mellor eso que se non te divertiches e por riba te matan. Mira, que sí, que me estás apuñalando, pero deixa que xa estou aí. vou falar dun dos meus slashers ochentero que máis me gusta, que é como lle chamaron, é que vai sobre unha vila que ten unha mina e un dos tipos que vive nesa Zoolander. No, un dos tipos que vive nesa mina, nese pobo, volvese tolo e empeza a masacrar aos adolescentes que foron a beber e foder. Monteneme, la película. San Valentín Sangriento, la película. Eu esa solamente vi un remake. Está moito mellor a peli ochentera que o remake. Fácil. Sí, no, está moito mellor e ten para min, é que eu esta vina nun dos cines estos de Barcelona que dei con moi bon recordo, porque hai un momento dado no que están toda a peli facendo coñas con la taladradora, que é o que usan para facer buracos pues, buscando os minerais, non? Que é un taladro xigante, non? E de repente topome con unha escena que é ata unha pila de cadáveres e unha cousa facendo así para arriba para baixo e berro no cine, coño, iso era a taladradora. Pues E todo o mundo que estaba mirando para a película, hostia, este tío random ten razón, é a taladradora. Claro. Está ben que o digas, porque eu a taladradora, a verdad que foi dicilo, ademais co acento que dixeches, e veu unha cabeza cero capítulos sin falar de la que se avecina, Amador, dixen, eso é unha postura sexual de Amador seguro, vamos. Bueno, total, que esta peli é adolescentes sendo masacrados por un tipo que leva unha máscara de gas. O seu corpo é unha chaqueta de coiro e unha máscara de gas e matando peña nunha mina. Temos outras máscaras clásicas como Ghostface, que dirás tú, quen caralla Ghostface? Pois é Scream, que van cambiando asesino, entón estás vendo unha peli que en realidade é un quen o fixo. Non estás vendo un slasher, pero realmente o interesante a primeira vez que ves unha desas pelis da saga é ir manexando cal é o asasino. Spoiler, en todas as películas o director ou o guionista está xogando con iso dunha maneira burda, dunha maneira mala, en tanto que nunca podes chegar a predecir quen realmente o asesino. Pero é moi interesante iso que acabas de dicir, porque eu creo que hai dous tipos de máscara de slasher. A que oculta a unha personalidade que non se coñece, como un Scream, Sí. ou a que identifica a unha persoa como O Jason icónico, ou o icónico. exactamente. Hai asesinos de slasher como Jason que levan a máscara para que saibas que o Que ese tío é o asesino, punto. Michael Myers para que saibas quen é, claro. É dicir, a máscara ten dun valor doble no slasher, completamente contradictorio, oculta ou identifica. E de feito, nunha das versións modernas de Michael Myers, das últimas que saíron, Non confundir con la espía que machuchou. Mike No. Myers.
No, pero hai un momento destas versións modernas nas que xogan con ese rollo de que diste a máscara que identifica o asesino e tal. E hai un tolo que se fuga do psiquiátrico. Na última da nova triloxía de Jamie Lee Curtis. Sí, que o identifica, no, ten que ser el. E xogan con que é a poboación que enturba, lincha a un inocente que simplemente estaba tolo. Que andaba por aí, o asesino era outro. E pareceme moi gracioso como xoga con esa dualidade que ao final os malos somos nós tamén, matando a un tipo pensando que é o asesino. Sin xuicio previo, sin desarmalo ni nada, venga, todos e nos lo cargamos. Conste que ese rollo xa hai nos varios slashers, ou nos slashers unha cousa moi típica é a turba. A xente que busca un culpable e habitualmente acaban linchando ou acaban metendo na cadea un inocente e sempre che amosan, eso tamén pasa nestas novas de Halloween, sempre che amosan como que horrible a turba que se deixa levar violentamente. E aí me parece, o sea, estou de acordo co discurso, pero pareceme un pouco hipócrita que se faga desde o slasher, que é un xénero, que é unha pura apoloxía da violencia, do casquerío, e que desde aí alguén che diga en plan esta masa ávida de sangre, non como vos os telespectadores que vides a ver esta película porque sí, porque sodes boa xente. E despois quería falar dunha peli española pero malísima. Espera un segundinho, antes de saltarnos de deixar de falar de Halloween de Mike Myers, non sei se paga a pena contar pues, a anécdota de como se crea a máscara de Mike Myers, non? Vale a pena, un dato sí. moi coñecido, pero se cadra algunha xente que nos escoita non o sabe. Isto, cando estaban aí John Carpenter dicindo que lle poñían o de máscara ao asasino, colleron unha máscara de disfraz de o Capitán Kirk de Star Trek, que como se chamaba non me sabe agora o nome do actor, William Shatner. William Shatner. Como que a meteron elixivia e tal para quitarlle a cor e cousas así, que quedara así blanquecina. Así é como fixeron Sabes que hai un chiste con eso nunha destas pelis parodia estilo Scary Movie, que sé lo que hicisteis el último viernes 13, sei o que fixestes el último viernes 13, que comeza con un tipo que ten a máscara esta de Mike Myers, pero vai matar a unha tipa, a ver, é un asesino moi torpe que todo o mundo morre de cousas que non é del. E hai un momento no que está perseguindo a Jamie Lee Curtis desta película e dá coa cabeza nunha destas trampas de bichos, dunha destas lámparas de bichos, e empeza a arderlle a máscara. Entón empeza a arderlle a máscara, a dar golpes tal, e mete a cabeza nun cubo de auga, e cando saca a cabeza para fora, derretírase a máscara e quedará ya de Ghostface. E ese era o chiste desa peli, que non merece a pena que vexades. Pues estou no buscando porque me ten chiste sobre Viagra. Me parece que sei lo que gritasteis el último viernes 13. Sí, hai en galego, tamén foi dobrado a galego. Pero está gratis para ver en Plex. Bueno, 2,8 ten. Por tanto, aproveito para dicir esta ainda que ver, Aproveito para dicir, agora que estamos falando de máscaras que valen para identificar, que moita xente mistura erróneamente a Jason e o da Matanza de Texas. Sí, porque todo o mundo ten como a cabeza o tipo da máscara de hockey e a motosierra. Eso non hai. Nunca hai motosierra. Nunca hai motosierra. É a máscara de hockey cun machete ou con cousas, ou un fulano cunha máscara de coiro ou unha motosierra. Pero non... E Jason usando cousas random, hai escenas brutais sí. de atravésote con unha flecha, pero non que che mete un flechazo, non. Atravésote coa flecha, métete nun saco de dormir e espétate contra un árbore, cousas así, se nos está indo a pinza. Queríamos falar dunha peli española malísima que está en Netflix, que se chama El Club de los Lectores Criminales. Ata fai un segundo estaba convencido que ibas falar de Tuno Negro. É moi tuno negro El Club de los Lectores Criminales. Joder, pois é moi logo. tuno negro. E este é de un grupo de alumnos que se vinga dun profesor de literatura que quería foder cunha das alumnas ou algo así. Entón fanlle algo que se a peli a estrenarase hai 20 anos ou cando naceu YouTube tería moita gracia, porque lle fa unha broma de payasos, de poñer a máscara de payaso e fazer que vas a asesinar. Pero aquí esta peli é deste ano. Entón, claro, as bromas de payaso, pois este guión quedou un pouco obsoleto, non? Poñen as máscaras de payaso, empezan a perseguilo e mátanos sin querer. Pero son esas cousas que nacen sendo obsoletas xa. Xa, naceu obsoleto. O sea, que non é que, bueno, fixémolo e ali 5 anos non tiña gracia. Non naceu... tiña gracia xa cando fixeches. Cando vale. Se empezaron a facer as bromas de payaso non tiñan gracia. Cando se fixe unha peli desto, tampouco tiña gracia. Queríamos decir porque
tremendo truño. O sea, tremendo truño. Eu non sei vos, pero eu destas intervencións de Paco estou levando unha lista de pelis que quero ver flipante. Pero, a ver, eu pregunto obligatoria sempre que alguén di que é unha peli truño. É unha peli truño Las aventuras de Zipizape ou é unha peli truño Prisoners of the Ghost? No, esta peli, por moitos anos que pasen, non se convertirá en Las aventuras de Zipizape. Vale. Non, porque é horrible. É a peor cousa que te podes meter no corpo, porque un, é predecible, 2, non ten gracia, 3, as actuacións son de lo peor, 4, fan isto que facían que en Sé lo que hiciste el último verano podía ter gracia, de matan a un amigo teu e desaparece o cadáver e non o encontras, e que drama, en Sé lo que hiciste el último verano podía ter gracia, pero é que agora non. Ahora, quero dicir, hai un burato de guión aí e ti dis, por que? A sociedade cambiou, evolucionou, xa sabemos que non está ben que maten os seus amigos e fagan desaparecer o corpo, sabemos que non ten gracia, é verdad, Paco. Sí. Ya non te puedes reír de nada. Es que... No, pero... e veme outra cousa aquí, que teño aquí unhas notas super potentes. Outro gran truño. Eu quero moito a Ales de la Iglesia, como ben saberedes. Pero fíxome unha promesa que non puido cumplir. O seu corpo firmou un cheque que non puido pagar, e ese cheque foi Venecia Fremia, porque me imaginaba o que me gustaría que se fixera aquí de un slasher de peregrinos con turistas en Venecia. E topámonos con turistas en Venecia sendo matados cutremente e mal. Porque podelos matar cutremente, pero polo menos que sea disfrutable, e non. De feito, a peor escena da película é un vídeo de YouTube. Está disputada a peor escena desa película. De YouTube hai un vídeo, enseñanche un ordenador portátil e, no, así foi como morreu unha persona importante para a trama, non? E dis, resulta que se escapou, se soltou un cruceiro dos que chegaba a Venecia, eu que sei, pasou como aquel barco que se soltara en Ferrol e romperon unha ponte. Ponte das Pías. Sí. Pois o mismo rollo, escapóselles un barco e resulta que había un rapaciño no porto aí paseando que morreu porque o crucero aplastou ao pobre do chaval entre o atolón e o cruceiro e quedou aí aplastado polo cruceiro. Hostia, que morte máis chunga, tío. Esa é a generación. Acabas de recordar a Indiana Jones a última cruzada, os que morren entre aplastados polo que eu entendo que pode ser moi vago, pero eu vexo un cruceiro descarriado vindo hacia min e digo, ou nado ou salto para o outro lado e escapo nadar. Pero eso é como o sicario do Doutor Maligno en Austin Powers. No! Con pisonadora. Sí, é a escena da pisonadora, pero en chaval que pero mollado, sí. Un chaval que está no puerto e ve vir un mastodonte gigantesco de cruceiro e di, bueno, pues me muero, sabes? De todas formas, Paco deixaba que era unha idea moi interesante que espero que teñas registrada para que ningún listo a colla, que é de facer exactamente eso, pero alrededor do Camiño de Santiago. Creo que xa hai unha serie, Movistar Plus, pode ser. Dios, non vexades eso. Porque, sí, aí fixeron unha promesa e acabaron presentando a xente que vivía no Camiño de Santiago como vamos a facer la matanza de Texas sin presupuesto sobre uns tipos que viven no Camiño de Santiago e matan peregrinos para comelos. E ademais, un dos gañáns que vive no medio do monte é maricón e sí. Joder. Sí. Tremendo plot twist. Un deles entón decide que vai violar a un destos peregrinos e a familia enfádase con él, porque claro, a ver, comer peregrinos sí, pero fodelos. Pero foder. Ti non sabes que a comida non se xoga. Ser maricón non é. A ver, isto ao mellor tiña un éxito moi limitado, pero eu creo que realmente se fixera unha película así rollo con cartas do Xacobeo, por exemplo, de cargarse peregrinos en Santiago, polo menos a xente de Santiago, que son 100.000 habitantes, iban ir todos en masa ao cine a vela. Mira, pero en masa, canta pasta necesitaríamos para facer un crowdfunding? A vos acordamos o ano pasado, fai dous, non sei cando foi, a xornada esta da juventud cristiana, sí, que había, o sea, xente que eu nunca pensei que vería odiando a los guiris. Eu gustábame un mundo cando eu era o único que odiaba os peregrinos. O sea, dicían, Paco, eres un puto foron loco. Como 2 semanas moi mainstream en Santiago, de que a xente lle caese mal peregrinos. A xente que non sabe do que estamos falando houve unhas xornadas hai un par de anos que vi unha
morea de rapaces, pero estuveron chegando semanas. Estamos falando de que viñeron 12.000 rapaces que foron chegando aos poucos. É un 12% da poboación. Sí, o sea, que non se que entraban na cidade cantando e berrando con bandeiras de España. Non seguíamos sendo máis se podíamos terlles pegado, pero en Santiago temos unha cousa que somos moi cobardes, solamente nos atrevemos a pegar se estamos podíades haber mexado dende os balcóns. Dende os balcóns podíades haber mexado dende xente que chegaba cantando a Dios a berro a pleno pulmón. Ás 8 da mañán, pues con callados dos que fan ruido. La sangre de Cristo. E tamén vos digo que por riba non deberon deixar moita pasta, porque meteunos todos os colexios concertados da igrexa, todos os sitios meteronos. Vaya, da la casualidad. Meteronos a dormirnos nos da la casualidad que viñan a custe cero. Tamén vos digo que non había hotel para 12.000 personas. Encheron casualmente encheron de mierda a cidade, casualmente. Bueno, de eso teño que dicir que tampouco teño unha queixa. Claro, a máis, a ver, eu eso podría me queixar se non tivera ido 4 ou 5 anos seguidos a Ortigueira, non que probablemente me portara igual de mal que eles. Claro, eso quero dicir ao final, pero si era moi mainstream aí, eu creo que aí é que foi moi hardcore, tío. A ver, que aumentas nunha fin de semana o 12% da población da cidade. Eso tens que notar. Claro, e aí se non había Dios que fora a comer. A ver, e eu creo que aí se te cargas a algún. Que non se nota. Non se nota. Además vai poceo. Además vai poceo porque está ofrecido. Está limpo. Se vas a un dos guardias. Se vas a un dos guardias. Dos guardias que viven na cidade. Dices, no, mira que somos un grupo de cristianos e falta uno. Estará bebendo por aí. No, es que chamámoslo por teléfono e non contesta. É que hai pouca cobertura, sodes moita xente meténdose en Santiago. No, ven outro amigo. No, é que me faltanos un. Bueno, mismo. Ponte a esperar aí onde outro. Non sexamos tirada a caña por se alguén quere producir un slasher en Compostela. Aí con unha especie de zapatones asesino ou algo zapatones así. Asesino? É que está feito, está feito. Podían ser un doble slasher, zapatones ou o vello que é vestido de tuno que vende os casetes. Pero no, porque xa houbo tuno negro. Os tunos están collidos. Quero facer unha recomendación boa. En Netflix hai unha serie documental que se chama en vez de chamarse Pilgrim, podías chamar Killgrim. Acabo de ter aquí Hostia, podemos facer unha camiseta que sexa o Pelegrino, pero en lugar de levar un callado leve un registrado, aquí. Estou patentando Killgrim. Sabedes o cartel do Paz o Matadero? Que era un tipo con un coitelo, pues a Pelegrino. Restaurante asesino era ese. Era ese cartel. Como se nota aquí os compostelanos? Cambiamos a Pelegrín, en lugar de levar un callado, que leve o coitelo en plan o asesino, e xa está. Aquí estas mentes xa están diseñando, aquí xa está casi. Estou uno dibuixando, Antes de rematar a sección Slasher, queríamos falar de unha serie documental que ten Netflix que se chama The Movies That Made Us, que as películas que nos fixeron, vamos, e que dedica un par de episodios a Viernes 13 / Halloween, e hai un momento moi gracioso porque a Viernes 13 dicen, é que había xente que acusaba a Viernes 13 de copiar Halloween, salen os de Halloween e os de Viernes 13 xuntos. No, é que somos colegas, participamos en ambos películas e dixenlles, que os parece se fago Halloween, pero con tetas, apuñalamientos, sangre e máis bizarrismo que cando fixamos Halloween? E dixeronme, parece nos cojonudo. Pois eu, as pelis que nos fixeron sería o título que utilizaría para facer unha serie documental sobre as películas que iban ver ao cine para magrear os nosos pais. Hostia, e la Lozana andaluza. E falar das nosas adolescencias serían as campamentos que nos hicíamos. As campamentos, mi madre. Bueno. Nos estaba pensando como serían The Movies That Made Us in Spain, pois terían que ser o que botaban na tele. Pretty Woman, Tiburón. 9 semanas e media. Tiburón que te quedas dormido e empezaste a ver Pretty Woman, ahora ves un tiburón comendo xente. Tiburón a italiana que le chamaron Tiburón 3. Tiburón 3. Bueno, que nos trae? Está claro que aquí xa non hai que falar de algo máis serio, xa porque xa se foi moita pinza, o sea que creo que nos trae aquí Fer unha peli especialmente seria. Pois sí. En su corsé, cuando sale la luna, aparece el bravo zorro. Al hombre del mal, él sabrá castigar, marcando la seta del zorro.
Vou vos contar un pouco a orixe do personaxe, que aparece nas novelas, nas revistas de relatos pulp na década de 1910. Con pulpo regalaban che relatos. Sí, porque a ración de pulpo é unha novela del Zorro. O tiñan No San Froilán, joder. Como xustifican se non cobrala 25 euros, tío? Porque che ven cun libro. Que che veña cun libro. Un pouco, a ver, eu penso que todos coñecemos al Zorro rápidamente. El Zorro é como a identidade secreta de Don Diego de la Vega, que é un noble do México, bueno, da California mexicana, Postcolonial española, que No, el loita contra os españois. Eu creo que é xusto da época da independencia. No, que va. É xusto despois. É xusto despois. Cando están repartindo as terras e o poder. Deixase entrever en moitos dos produtos os que sea el Zorro, deixase entrever que ten orixe española, como imagino que todos os nobles do México da época terían, non? Pero el defende os aborixes e defende a xente da terra. El sobre todo defende os campesiños dos gobernadores e dos terratenentes que son inxustos con E de eles. feito hai algún capítulo solto en que os españoles querían volver a retomar as terras, tramas deste estilo, sí. Seguramente porque hai moito material do Zorro, hai novelas, hai cómics, hai series de televisión, películas, e unha cousa que descubrín recentemente, que hai unha novela de Isabel Allende sobre el Zorro. Hostia, que me chamou sabía. moito, que descubrín preparando este podcast e non lin. Isabel Allende, que foi unha moi boa presidenta de Chile. Sí, bueno, chilena creo que sí que é, non? Isabel Allende. E algo de familia ainda ten con Allende, non sei exactamente cal é o grau, pero algo de parentesco había. Bueno, continuemos, por favor. Eso non había, facedemos fact check. Exacto. Eso, pois é Don Diego de la Vega, este home que loita contra as injustizas que sufren os campesiños pois nesa California do século XIX. Gustaríame aquí centrarme porque na película de 1998 de La Máscara del Zorro, que é esa película de Antonio Banderas, que seguramente fora a porta de entrada para moita xente que nos escoita a este personaxe, pero non a miña, porque para min el Zorro, a primeira vez que me enfrontei a este personaxe foi unha serie de televisión que houve nos 90, que eu non sei se vos recordades. De animación. De dibuxos. Non me dou conta. De debuxos tamén houve. Eu recordo Eu vina de dibuxos tamén. Pero eu lembrome, porque eu de neno era moi das espadas, a min os mosqueteros, el Zorro, estas cousas molábame moito. Que hai certa relación entre espadas e máscaras, polo que estou vendo. Sí, que sobre todo en Alice White. No, está ben esa. No, pero nos cómics hai moito exemplo, hai o Guerro del Antifaz, e cousas así. El llanero solitario. Dixemos que La Máscara del Zorro era digamos que seguramente a máis mítica, a máis mítica. Sin embargo, é curioso porque La Máscara del Zorro preséntanos a un zorro, ao zorro original xa na súa vellez, na terceira idade, que pasa o testigo deste heroe a un novo home, a un zorrín, eso é, un zorrito, para que continúe ca lenda, a un raposo, porque estamos dicindo zorro, pero separando así que el zorro non ten que ser sempre Don Diego de la Vega, non que calquera que se poña ese traxe para loitar a prol dos... Que tamén ten unha escena varias escenas de adestramento. Tamén, sí señor. Porque recordemos que o zorro novo viu ao zorro vello, en plan, cando ele era novo, e ten esa ensoñación de, boa, zorro tal, e lévano preso por unha chorrada, mata o irmán. Pois non sei se había unha venganza aí familiar. Sí, había algo aí de... Entón coñécense en prisión. Eso é, porque de feito, Anthony Hopkins é o que interpreta aquí a Don Diego de la Vega, o zorro vello, que é un pouco o Gandalf deste o que adestra a este zorro novo, que é Antonio Banderas, que se chama Alejandro Murrieta. O seu personaje. Lleva ETA en la palabra, La precuela. Outros que levan máscara. Outros se máscara. Quedounos fora do programa Lobo, onde foden con pasamontañas. Quedounos Lobo fora. Podemos falar de Lobo aquí.
Bueno, eso, veña, continuemos. entón, a película ponnos, neste caso, é un pouco distinta, porque non é tanto os terratenentes que son malos cos campesiños, aquí directamente como unha empresa que ven a Minera. explotar unha mina. Minera, unha empresa minera. Están aí explotados os mineros contra os que se ten que enfrontar este Dinamita. novo zorro. Hai algunha película na historia do cine na que as empresas mineiras sexan boas? Pois Porque é como un malo moi é mítico. verdade, tío. Avatar, non? Tamén É como- medio- Sí, hai outra na que causaba enfermedades. Os mineros... No, pero non os mineiros, o sea, as mineiras. As mineiras, a empresa. Non suelen ser moi agradables tampouco. Non supoño, a ver, simbólicamente, unha cousa que cava na terra, cambia tanto a paisaxe, sabes, supoño que é moi potente como símbolo de destruir. A non ser que se convertiran en terraformadores. E porque as condicións laborais nunha mina son tan malas que realmente si existe unha figura de empresario explotador, ten que ser un Pero mineiro. cantos lagos temos ahora a conta de antiguas minas, Verdad, verdad. Aí, os pontes falta un monstro. Influencer, recorda que unha foto no Monte Neve sempre é unha foto bonita. Outra segunda alusión. Alusión ao Montenegro, non? É que hoxe estamos Bueno, continuemos. memeados. Entonces, que máis nos contas do zorro? Bueno, eso, é adestrado por este home para acabar con bueno, Con mal no mundo. liberar os traballadores da mina e mola porque o igual que pasa con Batman, que os que comentábamos antes, hai moitas escenas nas que o propio Murrieta, facéndose pasar por un noble, pois vai a ceas de gala da alta sociedade ali de la California da época, un pouco pa coñecer a xente, ver como respiran os que serán logo os seus inimigos. Claro, e tal. é A así, min, desta- eso recórdame a esa gran infiltración que ti sempre comentas de James Bond, verdad? A min, O banquero suizo conocido como... a min gustame moito desta adaptación o do cabalo, que nas anteriores é un cabalo nobre que o silva se te ven buscar e tal. En esta putea a Banderas, porque Banderas sílvalle para que veña, o cabalo ven, e cando Banderas vai facer o salto espectacular de caer xusto encima do cabalo, o cabalo dá uns pasiños para diante e Banderas leva a hostia da súa vida. O cabalo moi cabrón con Banderas, ata o momento no que xa é el zorro e gaña un pouco o respeto do cabalo. Do cabalo. Esta peli está moi guai, moi recomendable, además Antonio Banderas penso que fai del zorro moi ben. E de feito penso que é polo que é coñecido en Estados Unidos, non? Eu creo que Por ser o zorro. un pouco por ser o zorro, non? É posible. De feito, o papel que ten poñéndolle voz o gato con botas Deriva bebe do moito zorro. do personaxe del zorro, non? Entón, claro. Esta peli ten unha secuela que se chama La leyenda del zorro, Con nenos. que tendesme que axudar porque eu non a recordo moito porque sei que non me gustou. É que eu tampouco me acordo. Eu acordome que nas de Banderas a primeira está guai e a segunda No. olvídala. Eu da segunda recordo que había unha trama con neno de ver se era fillo del, non era fillo del, Claro, logo porque andaban nun sitio, se porque costaban o o sea, pequeno, nas o súas pequeno nas estaba súas obsesionado co películas, zorro. ten como compañeira de reparto sentimental a Catherine Zeta-Jones. Eu non sei por que pensaba en Salma Hayek, por algún motivo. Por desesperado, Por desesperado. que tamén é Antonio Banderas. É verdad. Pero eu, do zorro, teño que confesar que estou vendo aquí, estou A vendo nova de a Amazon. nova serie de E Amazon. que tal? Estáme gustando, pero eu describiría como é un capítulo descartado do Ministerio do Tempo. Se ten o mismo... Porque ten o mesmo actor, non? No, ten o mismo actor e ten o mismo tipo de estructura narrativa de solución de problemas, bueno, así, este estilo de serie. A mí gustoume. Ten un rollo que non pasa nas películas e é que atribúyenlle un poder místico ao zorro. O sea, tú non é que tú decidas ser o zorro, é que uns espíritus de indios, de indios nativos, deciden que tú vas a ser o zorro, queiras ou non queiras, e te transforman no zorro. E vai un pouco por esa liña. Ten superpoderes, entón. No. Como Los que espíritus dicen que o sea, tú eres o zorro e te jodas. te chaman para ser el El zorro, sí, non ten superpoderes. De momento, non acabei aínda. Quero comentar para pechar xa o tema del zorro que pasoume unha cousa moi bonita preparando este podcast que eu recordaba de pequeno ver unha peli del zorro unha mañá na dúas
que me deixou flipado, porque ademais é desto mítico de que cando és pequeno que estás vendo unha peli, pero os teus pais levanche a facer algo, non podes seguir vendo, o que queres ter, entón me quedara sin acabar, pero eu quedara como moi impresionado, porque recordo que había estaba o zorro normal, o negro ca espada, pero logo había un zorro rosa que levaba un látigo, había un zorro amarelo, había un zorro azul, e aquelo enganchaba un pouco, combinaba un pouco con outra paixón que tiña eu de neno, que eran os Power Rangers. Entón era unha especie de como Os Zorros Rangers. Os Zorros Power Rangers, me parecíame espectacular. Era un capítulo dunha serie o mellor. Bueno, pois teño que dicir que non só atopei esta peli, senón que está en Prime. E levei unha sorpresa. Que tamén a vin eu. E levei unha sorpresa moi moi grande, porque en español decidiron é unha película, é unha parodia del Zorro, unha película humorística do ano 1981. En español decidiron a traducir como Esos zorros locos. Non é zorrea como puedes. E diste, que mal traduciron a peli. Las locas aventuras del zorro. E diste, que mal traduciron a peli. Bueno, sí, pero é que en inglés se chama Zorro de Gay Blade. Non sei, zorro a folla gay, non referiéndose a folla de espada. E a película vai Podino haber traducido como zorro o maricón. Si, algo así, las mariconadas del zorro, non? Unha cousa así, pero non, cortáronse un pouco. E a película vai de Don Diego de la Vega Jr. Que é un tipo que é un vividor follador no Madrid do século XIX. Sí, además empeza así, Madrid. Eso, que é fillo de Don Diego de la Vega el Zorro. Pero él non sabe que o seu pai era el Zorro. Él acórdase de que cando él era neno en California vía el zorro, pero non sabía que era o seu pai. Total, que recibe o telegrama de que o seu pai morreu, e o tipo colle, montes en un carruaxe e lle dio o carruaxe a California. E chegan a California no carruaxe. A ver, é unha película parodia moi notón de El jovencito Frankenstein, Aterriza como puedas. Eu vexo máis que como Aterriza como puedas como as de Mel Brooks, sabes? Sí. Como La loca historia de las galaxias, Sillas de montar calientes, vexo un pouco neste ton. Problema que ten a peli, Embelleceu moi mal os chistes. moi mal porque cale a gracia que chega un momento que resulta que Diego de la Vega Jr., Don Diego de la Vega tuvo dous fillos. O problema é que se chama de gay o zorro gay, quero decir, claro. A partir de aí Diego, o humor setentero, vale, non 70 bien, pero ao mellor a día de hoxe Diego de la Vega tuvo dous fillos, que Diego de la Vega Jr. e Florindo de la Vega, que é homosexual, e o pai intentou metelo en vereda metendo na mariña e cousas así, e en propias claro, en propias palabras do personaxe di papá me metió en la marina tratando de hacer un hombre e al final solo se metió un hombre en mí, non? Unha cousa así ou solo se metieron hombres en mí, unha cousa así, non? Entón xa vedes o ton do humor. O tipo, por suposto, ten voz de pito facendo voz de gay estereotípica. Entón, claro, chegará un momento no que Diego de la Vega pois recolla o testigo de farase el zorro, lesionarase e terá que ser sustituído polo seu irmán xemelo el zorrín. Pero como é gay non pode ir de negro porque é aburrido, entón faise traxes de cores porque é modisto e cousas así. Há moita confusión entre a xente, que de repente ve chegar a un zorro vestido de dorado e con escote aberto hasta aquí. Hai unha tipa que está enamorada del zorro e teñen escarceos amorosos, pero claro, de cando en vez o zorro gustan os homes e a tipa non entende nada. Entón, bueno, pois é unha tira moito por aí. Comedia de la buena. Entón, é unha pena porque ten un par de chistes bons ao principio da peli, pero despois en resumidas contas, o mellor chiste é o de a California. É o que contamos aquí e xa está. Non é recomendable, non está ben. Bueno, moi contento, quería contar isto, que atopei esta peli, existe, pero non está ben. Moi contento de saber que non estou tolo, pero moi descontento de que coño acababa de ver, si. Bueno, vamos continuar con o noso repaso de máscaras e vamos facer estamos indo atrás no tempo. Salimos da Baixa California do século XIX e vamos pegar un salto da hostia cara a Idade Media e vamos a marchar moi para oriente. Vamos chegar hasta Xerusalén. E imos falar
de agora que volve a estar un pouco de moda co tema de Napoleón, doutra mítica de Ridley Scott. Vamos falar de Kingdom of Heaven, o reino dos ceos. Por certo, ambientada en Xerusalén, pero filmada... Pensei que era un videoxogo no que ibas cunha espada con forma de chave. De chave. Filmada casi toda, creo que en España, se non me equivoco, por lo menos unha parte moi importante da película filmouse en España, en castelos da época árabe, etc. Esta película está protagonizada, ten un repartazo. Está Edward Norton, está Jeremy Irons, está Orlando Bloom, está Liam Neeson, o sea, unha puta pasada. A Eva Green, a mitad da pasta foisen actores. E narranos a historia de como un ferreiro nunha vila de Francia na Idade Media marcha para Xerusalén, para as cruzadas, un pouco para redimirse despois dunha gran perda persoal, dun crimen relacionado que comete. Aquí xa entro con un dos detalles que me parecen destacables desta película, que vou poñer a miña máscara de crítico de cine random, amateur e arquetípico con cero enxeño, vou dicir que esta película no fondo é un western. Pero sí, esta película, rapaces, é un western. Eso é un exercicio de estilo tamén, son como cousas que unha carta de amor ao cine. Pero atención porque vouno xustificar. Podemos facer un especial de western que non son western, pero decimos que son western porque queremos nos guais. O Reino dos Ceos é unha película que che presenta un espazo de merda, a bella Europa con orde social super rígida, un espazo de liberdade, un mundo en construcción, neste caso Xerusalén, no western a fronteira estadounidense, uns salvaxes tratados como vos salvaxes, o inimigo, o outro, os indios ou neste caso os sarracenos, e un heroe que ven de baixa cuna pero que sabe que no novo mundo pode ser quen queira ser. Esa especie de positivismo. E entón é bueno a defender como unha road movie. Positivismo capitalista que construiu, o sea, que é a base cultural dos Estados Unidos. Vale, pois é unha road movie. No, para min iso é completamente un western, porque a road movie é un subxénero do western. Ata aquí o tema western, porque diredes, que ten que ver cas máscaras? O tipo vai enmascarado por Xerusalén? Non. O rei de Xerusalén nesta época, que aparece na película encarnado por Edward Norton, era o rei Balduino, que era un señor que pasou a historia como tal, e así aparece recollido na película, como un gran rei, unha gran mente nun corpo enfermo. Por qué? Porque tiña lepra. Era unha persoa moi feble físicamente e, sin embargo, moi forte mentalmente. E este rei que tiña lepra, que sabemos que é unha condición que acaba desfigurando moitísimo o rostro e o corpo da persoa que a sofre, e tiñas cachos de rei. E ademais é moi transmitible. Sabemos se eso foi o que lle pasou a Willem Dafoe ou eso é de serie. Como unha condición moi infecciosa. Neste caso o rei leva unha máscara tanto para ocultar a súa fealdade como para evitar o contagio de outras persoas. Entón, nesta peli, falábamos antes de para que vale a máscara en cada unha das películas, e unha esta creo que a máscara, que ademais está moi belamente é de metal, forxada, traballada, representa un rostro co ideal de grego, casi de beleza, unha cousa hiperrectilínea, simétrica, etc. Eu creo que a máscara representa a beleza espiritual, mental desta persoa e oculta a súa condición de enferma, e a vez representa a súa intelixencia, a súa fría, incluso un pouco calculadora intelixencia frente a que oculta a carne, o pútrido, o degradante, o que se pode degradar que o material do seu corpo mortal, digamos, de alguma maneira. Entonces é un uso moi intelixente e para min é un auténtico exercicio de estilo interpretativo por parte de Edward Norton, porque esta fragilidade física, sin que se lle vexe a cara en ningún momento da película, transmite moi ben. Ti ves un rei cansado, un rei enfermo, pero un rei cheo de fortaleza interior, de bondade. El quere facer o mellor por os seus súbditos, el quere unha Xerusalén onde todos os porque ele é un rei cruzado, é un rei, o seu avó tomou Xerusalén e o seu pai e o seu avó quedaron como reis e ele herdou ese reino, pero Xerusalén é un reino feudal europeo máis, pero en Oriente Próximo. Entón, é o que busca é unha utopía de convivencia religiosa, unha cousa que a propia película non se cansa de repetir, que aínda non se acadou a día de hoxe en Xerusalén. Ele é o soño que ten nese momento, que era un Xerusalén
na que xudeus, cristiáns e musulmáns sexan capaces de rezar cada quen o seu Deus sen estar en conflicto. Que podría salir mal? Eso é como día a historiografía tradicional como nos pinta que era Toledo, non? Un pouco... Sí, hacía estas esculturas. Este rei foi de Erasmus a Toledo e dixo, teño que facer isto no meu país. Pois, é certo que o cine histórico sempre danos pé como a ciencia ficción a representar os males da nosa época trasladados e transplantados a outra época distinta. Está claro que esta película do ano 2005, de toda a época do War on Terror de George Bush, da guerra en Irak, a guerra en Afganistán, etc., está claro que intenta chamar por un entendemento entre culturas, por unha convivencia pacífica entre Occidente e Oriente, entre cristiáns e musulmáns, e Ridley Scott, que como todos sabemos non é precisamente un mestre da sutileza, non se corta un puto pelo representarcho así. Entón, os cruzados, os templarios, os cristiáns nesta película solamente hai dous tipos de cristiáns. Os vos tipo protagonista que queren convivir cos musulmáns e cos xudeus, que queren un mundo en paz, que queren un reino dos ceus, e os templarios que son, son xente fea, desagradable, lasciva, cruel, clasista e hiperclasista, porque co prota o malo, o primeiro encontronazo que ten é porque eres un bastardo ferreiro, eso en Francia non poderías nin herdar, pero aquí senta esta mesa dun rei, pedazo de merda, sabes? É un rollo dese plan. E fronte a isto están os personaxes tipo Saladino, que teño que dicir que históricamente sí que Saladino ten fama de ter sido así. Saladino foi o gran caudillo árabe dese tempo, que conquistou de Egipto a Siria, etc. No, Aladino non, Saladino. Eu recoñezo que os meus coñecementos acerca de Saladino proveñen íntegramente do Age of Empires 2. Xogazo. Entón, pero ata no propio Age of Empires... Que ibas decir de Aladina, esa gran serie. Dios. No propio Age of Empires presentanche esa imaxe dos cristiáns, dos cruzados como xente hipercruel, e dos sarracenos como xente moito máis tolerante. É certo que neste caso os sarracenos estaban defendendo o seu país, que estaba sendo invadido polos cristiáns, vamos. Bueno, pero que sí que é verdade que eran os reinos musulmáns daquela época eran culturalmente máis avanzados. Lavábanse. Sí, bueno, seguramente... Sí, tiñan medicina, tiñan astronomía, tiñan matemáticas, pero aquí non vai tanto un tema de estadio civilizatorio, non comían cochos, sino de non se pode ser perfecto. De animosidade, é dicir, a película presenta en todo momento como hai un choque de culturas que é exacerbado pola parte cristiá, pero nin sequera por toda a parte cristiá, sino por os templarios e pola xente que quere facer negocio co que está ca ruta da seda, co comercio, co que está a suceder. E aí creo que Ridley Scott peca un pouco de ser burdo, de presentarse ese conflicto que é real e que é interesante dunha maneira moi esquemática, moi maniquea, ao mellor. Moi maniquea e moi anacrónica, porque a ideoloxía do protagonista, por exemplo, ou de moitos dos personaxes positivos da película, é o que digo, é a ideoloxía dos pioneiros dos Estados Unidos, de xente que chega a un mundo novo, a unha terra nova na que ser completamente libres, na que non importa onde naceses, é dicir, é como unha transición do feudalismo ao capitalismo. Non se cortan e dicir todo o tempo ese. Esa visión que estás dicindo non é un pouco revisionista? Porque ao final os que acaban en Europa non son os que os que acaban en Estados Unidos e tal, non é en plan, mira... Non creo que sea revisionista. Non creo que sea revisionista, creo que é anacrónica simplemente, pero tampouco fan solamente eles, quero dicir, é certo que sobre todo a Idade Media desde o romanticismo é como o pasado histórico no que nos é o que máis apelamos, o que máis nos chama a atención, etc. Ao final é certo que é unha época na que proxectamos os seus propios fantasmas. Por exemplo, nas cruzadas podemos situar todo ese odio, intolerancia, o medo diferente que se instalou no mundo a partir do 11S, ou sin sair da casa daqui de Galicia, por exemplo, a lectura que facemos da Revolta Irmandiña é moito máis... Parece que son comunistas, sabes? Cando se fala deles en novelas, en divulgación histórica e demais, cando os irmandiños ao final eran moi... campesiños sí, pero tamén baixa nobreza e burgueses das cidades que simplemente querían pues, a súa parte de pastel, querían comer, a súa parte de negocio, claro. Pero entón, nos digamos que recollemos unha época, pero enchémola da nosa propia ideoloxía. E iso creo que o que fai tamén Ridley Scott. Non o fai mal, a min O Reino dos Ceos é unha película que me gusta moito, pero sí que me parece que hai que vela con un certo ollo crítico e dicir, a xente da Idade Media non pensaba así, non actuaba así, porque de feito se pensara actuar así,
A Idade Media tería rematado moitísimo tempo antes. A min gustaba moito esta película que houbera un evento histórico que eran as cruzadas sabía, tiña máis idea de que ia, pero esta película foi a primeira que me deu unha visión de que pasou realmente ali como era todo aquilo, foi a que me animou a ler máis sobre iso, así que joder, nese sentido penso que que podemos recomendar bastante porque... Sí, eu recomendo sen dúbida. Mólame moito demais que unha cousa que despois corroborei cando empecé a ler sobre as cruzadas é unha escena na que Orlando Bloom, por exemplo, chega ali, el pon a xente a sachar nas novas leiras que hai ali en Xerusalén, porque é como un pouco ese choque de que chega nunha sociedade agrícola como é a europea da época e chegas a unha sociedade que xa era urbana, ou que leva moitos anos sendo urbana xa. Eles chegan ali coa idea de riqueza igual a terras, pero que as terras non se poden traballar igual, entón o que pensan que va a ser un gran botín non é tanto, pero non é tanto porque non saben como facer para que o sexa. Eso pareceume é moi interesante, non para pensar no rollo rural urbano. No, iba a decir que esta película pasa unha cousa que foi moi mutilada para a súa estrela en cines, era moi longa. Entón, eu a primeira vez que a vin a versión cinematográfica, non a vin en cines, pero vin a que había, digamos, en difusión doméstica, que era cinematográfica. Está un pouco coxa. Eu agora a última vez que a vin, para preparar un pouco este podcast, collín a versión do director, que foi unha versión, non foi o mítico rollo de vou facer máis cartos, meto 2 escenas máis e saco, non, foi a montaxe que Ridley Scott quería facer antes de que por exixencias creativas e distribución obligasen a recortar. Sacou un montón de tramas do medio, o personaxe de Sibila, de Eva Green, a irmá de Balduino, as súas motivacións quedan moito máis claras nesta montaxe e pasa a ser unha peli de 2 horas a unha peli de 3 horas. É dicir, méteselle moitísimo metraxe polo medio, non a fai máis pesada e contextualiza moito do que estás vendo, ata o punto de que eu creo que se agora volver a ver a película na montaxe clásica de 2 horas, que me parecería que lle falta algo. Eu recomendo vos que lle botedes a man. Hai a versión do director por exemplo, en Blu-ray e DVD comercializouse a parte especificamente e atópase moi facilmente. Eu collina en Amazon a miña, de feito. Jeff Bezos pasta aquí. E non sei se, Paco, ti non comentaches moito desta peli, aparte que é unha road movie. Ah, non a viches? Non. Non, pois eu recomendo xa bastante. Sí, moi recomendable. Gustoume moito Non sabía que facía un elfo no medio das cruzadas. Que perdidiño está Orlando Bloom, porque Orlando Bloom, eu recapitulei e dixen Señor dos Anéis, Piratas do Caribe, Troia, Kingdom of Heaven, o sea, fixo moitísimos blockbusters no seu momento. E ahora, quitando esta serie que fixo tamén para Prime fai 2 ou 3 anos, a de Carnival Row, creo que era. Sí. Está moi desaparecido, fai moito tempo que non lle vexo o pelo. Sí, que é verdade, tamén lle pasa semellante a Elijah Wood, non? Quero dicir, aí... Pero Elijah Wood está facendo moita serie de B con presuposto. Bueno. Fixo esta dos nenos asesinos, como se chama? Sí, a dos... Os nenos que tolean que queren matarte. Os nenos zombies que te queren matar, fixo Cornos. No, que esa fixo Radcliffe, Harry Potter, tío. Logo fixo a do cadáver suiza, na Valla Suiza. Bueno, teño unha listada que o remake americano de ¿Quién puede matar a un niño? Eu quero falarvos de Abre os Ojos. Vamos falar de... bueno, pois vale. Pero ti vas falar de Abre os Ojos? Vou falar de Abre os Ojos. Eu xuraría que na nosa escaleta falabas de outra peli, pero bueno. Sí, pero como deso xa lle dediquei un vídeo en YouTube, digo, non vou falar 2 veces do mismo. Ah, claro, como eso está no universo expandido. Exacto. Pois sabes que eso non é canon, non? Xa negra los Tromo Legends. Todo que non está aquí non é canon, chaval, que en calquera momento podes retconear. No, o que me iba a decir, Abre los Ojos, para min, bueno, vou vos poñer en circunstancia, unha peli de finais do siglo XX española que tuvo un remake americano ao ano seguinte que foi Vanilla Sky, que foi xa o ano seguinte. Sí, foi un poquinho máis, creo. Todo un poquinho máis, creo que do ano seguinte, que foi. Bueno, como sempre vou non comprobar, vou seguir. Comproba, bueno, que non sei que terá de ceo a vainilla ou de vainilla o ceo. A línea argumental sen entrar en moitas cousas é que un tío de pasta madrileño que manexa moita pasta, non sei se era productor musical ou algo así. O tío manexa pasta e é madrileño, non? E estando cun dos seus... Xa ten 2 motivos para caernos mal. 4 anos despois. 4 anos despois, bueno. Pois resulta que a un madrileño que manexa pasta resulta que ten
ten unha moza que lle gusta moito e outra que se deitou pero está obsesionada con el. E nun momento dado, el que ten moitos coches, porque é un tipo con pasta e tal, cólaselle a que está obsesionada con el no coche e que quere ser a súa novia, empeza a putealo e tal. E Paco, recórdame un pouquiño a miña nai cando fala de cine, porque en vez de facer unha sinopse faz un resumo. é que queres que che diga desto? Eu só che pido que esta peli quería ver. De feito, quería ver para este Sí, podcast, non non me a deu tempo. spoilees, Por favor, non me contes o O sea, estou eu contando ao vine, principio. non lle spoilees a Fer. Estou contando ao principio. E o principio é eso. Esta rapaza cólase no coche e causa un accidente. Entón, aquí ven o da máscara. O tipo queda desfigurado. Aínda que ten moitísima pasta, ningún cirurxián lle di, mira, que non che poden facer unha cara nova. Non hai tecnoloxía para facer unha cara nova e non se calcula que poda haber unha tecnoloxía para facerche unha cara nova nin en 100 anos vista. Entón, o tipo queda de baixona, aínda que ten cartos, e faise unha máscara de plástico coa que vai por aí adiante, super cutre e super mal. Total, que o tío está super deprimido e pasa algo e empeza a misturar as caras da rapaza que lle mola saco coa rapaza abusadora que se lle colou na Eu creo no que coche. podes contar xa ata aquí. E paro. E parar de contar máis. E paro, só vou dicir que Al final. non vou dicir o final, só vou dicir que esta peli non é máis recordada na historia do cine porque coincidiu con Matrix. Ai, pero creo- en España é moi mítica, En España é moi mítica, pero creo que ao paso dos anos No, e fora Foi non porque olvidada. fixeron un remake que Que é unha tiña puta tivo mierda. moi mala fama, claro, non o vin, pero non a vin, pero ten terrible. que ser unha puta mierda terrible. Pero que me iba. Por certo, un remake no que Penélope Cruz fai o mismo papel exactamente que Sí. na película original. Sí, eu creo que foi onde conoceu a Tom Cruise. Sí, sí. Bueno, total, que o que iba. Eu creo que esta peli está mal posicionada en canto a novas xeracións porque Matrix eclixou esta película xogando co que xogan ambas películas. E paro porque Fer non a viu. Vale, moitas gracias. Eu só quería Pero ao final só quería decir que igual algunha xente que nos escoite ten en mente a escena mítica desta peli que é Eduardo Noriega correndo por un Madrid deserto que non hai que a Porta do Sol me parece Sí, que unha era. Foi cousa así, jodidísimo de gravar. Claro. debeu de ser. E de feito non o conseguiron de todo porque é mítico. En estas recopilacións de cagadas do cine hai un taxista aí que se liou e se meteu por aí. Que Amenábar? Quen é Amenábar? A mí me lo axuda Amenábar. Eu teño que facer unha carreira. Eso A ese- Amenábar, Amenábar- el nabo Amenábar. A ver, ese que es el de las pelis de gays, ¿no? De maricón. Que siento confundía con Almodóvar. Sí. Bueno, pues isto é todo o que temos que dicir de Abre los ojos. A min para ir concluindo, se queredes, gustaríame dar un repasiño de outras máscaras en xeral, así que houbo no cine, que das que non imos falar tan en específico, pero bueno, por suposto inolvidable a máscara de Darth Vader en Star Wars. Que pasa que imos dicir de Star Wars que non este dito xa, non? Ademais eu teño moito perigo cando falo de Star Wars porque falo demasiado. Pero sí, unha máscara, unha vez máis, neste caso que é unha máscara que eleva por necesidade vital, pero que de algún xeito simboliza esa maldad, ese caer ao lado oscuro. De feito, cando se redime e cando quita a máscara, cando xa bueno, pues o final, non sei se isto é un spoiler de Star Wars, non sei se pode falar dun spoiler de Star Wars a estas. Tú tranquilo, que A seguro estas que Disney alturas. saca outra película e contradito desto. Outra película na que a máscara é moi mítica a pesar de non ten ningún tipo de peso na peli é a de Aníbal Lecter. Bueno, peso tiña, que non te mordía con ela Non tiña peso, pero tiña uso. Tiña uso, pero bueno, digamos que a máscara aquí é como algo que visualmente, porque ademais é unha máscara que acojona moito, non? Con eses barrotiños así de Tamén ferro. que lle damoslle moita importancia á máscara e pouca importancia a que levaban nunha cousa destas de levar caixas. É No, verdade. teño que dicir que moito máis aterrador que Anthony Hopkins así é Gonzalo Pérez Jácome así no Entroido de Ourense, porque recórdovos que houve un ano que foi así, que Anthony Hopkins así e Anthony Hopkins sin esa máscara. Bueno, outra máscara que é unha das bueno, unha película que non sei se queres falar un pouco dela, é a máscara de V de Vendetta, non? A máscara de que se chama o personaxe Guy que leva Fawkes. Guy Fawkes, que e que pasou a ser emblemática, Un porque terrorista. é moi curiosa a historia disto. Bueno, V de Vendetta vai dun home que se opón a un goberno totalitario,
claro, é que aquí enfrentamos un problema, porque o motivo de por que levas a máscara no cómic enténdese ben, porque o cómic empeza onde a peli acaba. Pero claro, é moi difícil de contar por que leva esa máscara sen facer un spoiler da película. Así que non o vou facer, simplemente comentar que a leva en honra a un home que era como unha especie de terrorista católico do século XVIII ou algo así. Sí, que pretendeu volar polos aires o Parlamento Sí, que inglés. pretendeu volar polos aires. A ver, inglés, naquela época había moitísima persecución, porque fora despois da ruptura de Enrique VIII e tal, había moitísima persecución contra os católicos en Gran Bretaña, porque a religión oficial era protestantismo, e este señor quixo... Os cabros dos ingleses quixo celebran tomar a xustiza haberlo pola súa man. pillado. É verdade, porque é un día de celebrar o 5 de novembro, non? Que é como moi... Por certo, está moi guai, basado nesta historia, Gunpowder, unha miniserie de HBO sobre esta tentativa, que ten un momento que me quedou super grabado porque supónse que o atentado conta co apoio da coroa de Castela, non? Entonces reúnense cos terroristas católicos, reúnense uns enviados e Felipe cal toca segundo, terceiro, cuarto, un destes Felipes. O que estuvera Windows 98 dos Felipes. E dille Wine of Galicia, the best. E fíxome moita ilusión, en plan, ver unha serie de HBO americana tal, que o prota é o Jon Snow, que non sei como se chama. Marcas de Mizoja. Van cunha botella de viño galego. Pepa e Lola. Pepa e Lola. Pois Paco, creo que é Paco e Lola. Merda. Da igual, non paga. Era fácil de acordarse. Non paga, non dicimos ben o nome. Xa, pero un tío que se chama Paco confunda con Pepa. Non pagan dereitos. Pois o pero de todo é que fun a vendimia. Podemos ser como youtuber das empanadillas e dicir, no pago porque te hago publicidade. Pois nós, ahora tesme que pagar. Non me preguntaches, pero ahora tesme que pagar. Pois esta máscara trascendeu despois porque foi adoptada polo grupo de hackers Anonymous, que de feito chámaselle a máscara de Anonymous a día de hoxe, que é algo que tamén que como que tuvo moita fama, non? E era un símbolo de ultradereita. Agora, ti crees que sí, un símbolo agora perdín eso. Os señores de criptomonedas tamén andan a voltas con esa mascarita. Pues entonces é como, a ver, creo que a máscara que máis cambiou de ideoloxía nos últimos 100 anos. Sí, porque a máscara o que ten converteuse primeiro polo propio cómic de V Vendetta e despois polo tema de Anonymous un símbolo un pouco ácrata, non? Un pouco de contra o establecido. Entón me imagino que hai xente que entende, como hai xente que entende que Trump é antisistema por non estar dentro do que son as dinastías políticas de Estados Unidos, imagino que hai xente que entenderá que o Bitcoin é antisistema por estar fora do control dos bancos centrais. Imagino que irán por aí os tiros, o cal non quere decir que ya toparon a explicación, non quere decir que este de acordo. E xa convencionais, é moi gracioso porque o cómic ten unha conclusión en torno á responsabilidade individual e as Wachowski refixeron a historia recaendo na responsabilidade colectiva. Cousa que, bueno, creo que ao autor non lle gustou moito. No, que tamén é verdad que o autor, Alan Moore, é bastante repugnante, nunca lle gusta nada das súas adaptacións, pero bueno, sí que é verdad que un pouco pois perder un pouco o sentido da obra, ainda así a peli está. Que máis máscaras deixamos fora e non vamos a falar moito delas? Pois deixame mirar, que as teño aquí anotadas. Por suposto, comentar entre escentos as máscaras que levan os inmortales que morrían. Publicidade engañosa 100%. Era esta especie de samuráis persas, non? Que eran deformes tamén os tipos, un que lle quitaban a máscara era como tiña como gigantismo, esa peli visualmente gustaba moito. A min non son un gran fan de Snyder, pero esa peli en concreto me mola moito. Xa se vía vir que sí, que era un flipao. Pero tengo que dicir que comentabas de publicidade engañosa, eso dino na peli, non? De que di Leónidas, inmortales, ponemos a prueba su nombre. Está bastante guai. E a outra que me gustaría comentar é Mad Max Fury Road. Que hai dúas. Hai dúas máscaras, é verdade, hai dúas máscaras. Eu a que teño en mente agora mesmo é a do malo, de Immortal Joe. Bueno, de malo, a ver, era un bon xestor. Era un bon xestor. Isto xa falamos fora de micros. O de ter escravas sexuais, mal, de mala publicidade. Non o aprobamos, non o aprobamos. A Caixa Negra de Nostromo non aproba a escravitude sexual. Agora ben, era un bo xestor, porque viven nun deserto onde a auga está xusta. Onde a auga está xusta e o tipo
a que hai estará contaminada, porque eso é despois dun apocalipse nuclear, nuclear. E o tipo arreglas para ter, primeiro, un xardín onde medrar algo de verdura, comida, na parte de arriba do outeiro este que teñen, e despois, pois de vez en cando, abro o grifo. abre a villa, e para que a xente colle un pouco de auga, e pecha, pois, E para non malgastala. E dice, non malgastéis, que despois vades ter sede. E diste, sí, bueno, pero tal, e logo hai que liberar ese auga, tal. E logo, claro, chega un momento no que teñen acceso os vos a esa auga, abren a villa e di, agora xa auga libre, diste auga libre, pero hai unha cascada caendo, a xente está Os con comunistas potas, da Virgen. está con potas recollendo, está se perdendo todo no chan. Aí a ver canto vos dura eso, sen Immortal, sen o bo de Immortal. A máscara de Immortal a leva por... en parte para dar imaxe de ser de potente, de fiereza, pero en parte porque necesita para respirar. Outro inmortal de mentira, por sí, certo. outro inmortal que non... Spoiler. É unha máscara... Además, Pues, cando ves que se quita a máscara e tal, está cheo de tumores, os que Sí. lles vai botando polvos de talco. Pero a máscara tamén, a nivel cinematográfico, axuda a inmersión porque o actor que facía del xa aparecera nas anteriores de Mad Max, nunha delas. Ai, sí? Si, non me acordo que papel tiña, pero tamén era unha forma de dicir, mira, non é o mesmo tío porque non se... Pero non lle pasaron ves unha efecto. pasaron unha pila de anos. Xa, bueno, pero... A máscara... Claro, que os clientes de Mad Max 4 pois ao mellor non viron as tres anteriores e se ves un tipo que se lle parece dices, pois me la suda. A máscara esta que é como un sorriso así con dentes moi afilados E uns e uns tubos que lle entran polos lados, moi guapa a máscara, por certo. E a outra máscara é a que levou o propio Max, non? Que lle poñen unha máscara para irlle quitando sangre, que lle chaman bolsa de sangre. Uh-huh. O pobre de Mad Max tuvo a mala sorte de ser donante universal e póñeno atado póñeno como crucificado No capó do coche, a un dos coches que levan estos tolos kamikazes para irlle metendo a súa sangre e que o tolo kamikaze dura algo máis. É curioso esta peli de Mad Max porque, a ver, ao mellor digo unha animalada, pero creo que non. É das poucas pelis secuela, rebuto que sea, en plan reversión dun clásico, que se cadra mellor que as clásicas. Porque eu creo que da saga de Mad Max a miña favorita pode que sea a cuarta. Eu direiche que a cuarta para min é un capítulo dos autos tolos. Porque realmente van con autos tolos hasta un sitio onde dan a volta e volven. Pode ser, pero a min gustame moito tamén a película, pareceme que visualmente... Eu creo que é mellor que a Cúpula do Trono, por exemplo. Sí, no, claro, pero é que a Cúpula do Trono e a unha e a dúas son moi boas, pero a Cúpula do Trono decae no momento no que meten nenos porque sí. claro, pero esta cuarta eu atrevo a dicir que é mellor que as outras. Ten o universo é como A min 100%. moito mellor definido. Expande o universo, vese que o tío pero non é que o botou expanda, anos pensando é que como o define mellor, porque a unha e a dúas en certo modo tiñan menos personalidades o universo que tiñan. Era un universo posapocalíptico random. E tamén che digo pero que ten un elemento moita. que sobresale e é cando meten as ancianas. Eu creo que Está é moi guai eso. creo que é o golpe de efecto que fai que sobresalga sobre as anteriores. Meter o personaxe das ancianas todas decaídas, todas co pensamento de tiñamos un mundo entre comillas utópico e se nos foi tal, e como replantean pues, podemos facer algo e cambiar o sistema que nas anteriores son todo de capa caída. De feito, a min das miñas máis favoritas é a primeira porque non se planteaban o de mundo posapocalíptico. No, de feito, entre a primeira e a segunda o racor é, o sea, non é racor, Na primeira non se planteaban un mundo posapocalítico, son historias distintas. Planteábanse un rollo Harry el sucio Sí, preapocalíptico. é que a primeira é un pouco de Warriors. Sí. A min eu recoñecereivos que non son moi fan de E despois Mad Max. gustame moito como para facer as carreiras na segunda e na terceira meten as aceleradas moi malamente, moi cutre, moi Buah, altos os tolos. efectos especiais da cuarta son unha fan, pasada. non tío. son moi fan de Mad Max. De feito, se cadra que máis disfruto é a 3 pola tolería. Porque me parece que é a que a ver, sempre todo o mundo Petróleo de merda de coche. sempre todo o mundo di que a peor é a 3, pero logo, sempre que falamos de Mad Max, do que nos acorda é da 3. Da Cúpula do Quero Trono. decir, Mad Max pensamos en deserto. Sí. Pensamos en Bueno, dúas era A desértica dúas tamén tamén. ten deserto. E a cuarto tamén. No, a un non é desértica. A unha non No, é a desértica dúas, digo. e a dúas Sí, ás está no veces sí, medio- ás veces non. Está no medio do deserto. Non sei, non Nunha planta na que están sacando petróleo. Pero sí que é certo que a terceira é a que máis a de que todo degradada mundo está a civilización. Dous homes entran un Sain, maestro golpeador, negociudad,
eso todo é da 3, non? O lore de Mad Max atrevo a decir que é da 3. Logo as outras serán mellores películas. Pode ser, Pero de feito creo que Fury Pero Road que é digo, máis da 3. para mí o problema da terceira é o de meter o grupo de nenos Xa. porque sí, porque daquela se metían nenos e había que vender máis ao público. Son os Ewoks de Mad Max. Por suposto, non o comentamos porque non fai falta nin decilo, pero por suposto espectacular Charlize Theron como Furiosa. Sí, tío, a ver que tal está a A ver que tal esta peli que vamos a facer agora de... E na terceira tiñamos un antagonista muller tamén moi boa. É moi boa, que era Tina Tina Turner. Que era Tina Turner, que facía moi ben de Tina Turner. E por último, isto non é exactamente máscaras, pero nunca perdemos unha opción, unha oportunidade, non, de mencionar a Nicolas Cage. Eu gustaríame falar de Cara a Cara, que non sei Onde se non lle reventan un collón a Nicolas Cage, Pero arrancan ya cara, tío. que isto non é técnicamente isto conta como máscara de... Sí, porque levas a máscara do outro. Aquí nesta película o que ocorre é que Hai un terrorista Hai unha cun tecnoloxía que nos nome permite- super guai de terrorista, ademais, como era como Max Power dos Castor terroristas. Troy. Eso, Caster eso. Troy. É que nome Hai de unha mala tecnoloxía que persona. nos permite roubarlle a cara a outra persona. Hai unha tecnoloxía que permite que che quiten a cara e implantarlle a outra persona. Bueno, a ver, sí, Entón- ten todos os problemas que vos pensades, pero a voz, pero a altura, porque Travolta Pero a forma do cráneo. Claro, A min encántame o momento de cambio de cara que, bueno, ponse a cara dun terrorista para infiltrarse, non? sí, eso é. Quere infiltrarse no no cárcere para sacarlle información ao irmán do terrorista. Do terrorista. Pero para min hai un buraco argumental moi grande que é cambianse a cara, pero ao malo non lle poñen a cara do bon e deixano como aí apartada a cara á espera, Queda sabes, como, na neverita. ten a cara como en formol aí, Como en ¿no? formol, E aí claro. colleron aí o congelador de O malo desperta, helados Roy. o malo desperta coa cara como aquel Arrancada, virus, sin cara. como aquel virus que che daba A volta. a volta da A néboa, aquela néboa que che daba a volta ao corpo, non? E dille a un dos cirujanos que debía de estar xa cerrando, non? O sea, cambiando o turno, e por favor, ponme a cara que sobra. Sí. Bueno, a ver, a peli é moito tamén que de John Woo, non? Por certo, Sí, de John Woo, pero é moito mellor que Misión Imposible 2. Sí, pois Onde tamén hai caras. E claro, que cando falastes antes de Misión Imposible 2 acordeime desta peli, bueno, de Misión Imposible en xeral, porque aquí fan o de Misión Imposible, pero non son máscaras, son a propia cara dos. A min o que me mola esta peli é o rollo de que hai noutras pelis así de actores míticos tipo Demolition Man, que sabes que é unha peli na que o malo de Wesley Snipes ou bo é Sylvester Stallone, pero aquí como ambos fan, sabes, hai momentos da peli na que o malo ten a cara dun e a cara do outro e interpretan os dous o prota e o malo. É moi curioso porque ainda non teño claro se é unha película de Nicolas Cage ou de, o sea, na que o bo é Nicolas Cage ou é John Travolta. Por certo, comentar que desta peli é o clip de Nicolas Cage que temos na sintonía de comezar o programa, que é desta peli. Bueno, eu creo que xa podemos Sí, ir a ver, matando o rapaces, programa, eu non? creo que as máscaras non dan máis de sí. Vamos a adiantar. Vamos a acabar cun enigma. Sí, vamos deixar aquí cun dos caras XD, perdón. Vamos deixar aquí un pouco de expectación porque vamos Bueno, dicir podemos citar ao Leo e a Romecájona cando decía Fusiluz, eres un fillo puta, tiñas dúas caras. Bueno, non me acordo de eso de Leo, claro. Está así que unha referencia aí Moi xa de é moi boomer. moi de antaño, non? No próximo episodio, por seguir así neste rollo boomer, vamos falar de cine e maquinitas. O sea, de cine e deixa eso que temos que comer, sabes? Temos un Tío, convidado, que tamén é unha cousa moi típica de deixa a maquinita que temos un convidado. Exactamente. que se estuvestes atentos ao programa, o mellor xa sabedes quen é. Por suposto que cando decimos maquinita nos referimos a videoxogos, non vai a ser que haxa alguén moi novo e diga de que carallo están falando este pelis de videoxogos. Se prestastes atención ao currículum de Fer, Sí. xa sabedes quen é. O problema é que hai moitas pelis de videoxogos das que xa falamos neste programa, porque xa falamos dos videoxogos que Pixel. de Pixel, xa falamos de Tomb Raider, De Super Mario non falamos. no? No, é verdade. Xa fomos aí queimando, é que Estaría bueno, pero eu recomendo que escoitedes o De seguinte. V-Ball falamos moi pouco. Porque vamos falar moito do V-Ball. Eu penso que E nada, deixamos vos aí o reto de adivinar quen nos vai acompañar para falar disto. A ver se sodes capaces. Veña, ata a próxima. Veña, chavales. Chao. Sede malos.